Solo deixame comprobar que todo está... A ver se non alío por Roll 20, Corre de tirar movidas e así, porque vai tanto que non... Este ano foi absolutamente ridículo de líos. Pero bueno. Foi absolutamente ridículo de líos. Sí, últimamente Roll20 vai un pouco peor do normal. Igual, eu notei que estaban como implementando cousas novas. Igual é por iso. Con un trailer saíron 40.000 rollos novos, pero diría cerrar a todo e pisto. Estamos en directo, Ok. cando que irás. Pues, No, sin falla. Non sei onde nos foi o monje agora. Fundiuse coas sombras, é un monxe ninja. Ninja, sí. Realmente está aí, pero non o vemos. Non o vemos, exacto. Bueno, pois vamos a empezar este one shot to shot, dependendo de como transcurran os eventos. Benvido, Drenie. Estamos en directo xa. Esta é a continuación da sesión anterior que se chamaba o Lume Negro, que está tamén no noso YouTube, donde este equipo de aventureiros, as Feras do Solport, se aliaron co Lume Negro para despertar os poderes de Oscuro. Ao final de todas as súas aventuras polas montañas do norte, conseguiron proclamarse os paladíns do Oscuro e desataron un gran poder sobre o continente. No momento no que abristedes alá polas montañas do norte o poder do Oscuro con esa chave hexagonal co color da oscuridade, ese color puro, ademais de invadirvos a vosso poder, unha erupción de poder con foco na vosa localización recorreu todo o continente. Aquelas persoas con menor espírito sufriron nas súas carnes o choque energético, moita xente morreu, miles de persoas morreron por non poder soportar ese golpe de enerxía que surcou o continente. Moita xente poderosa empezou a buscar a orixe dese poder e un selecto grupo de persoas que saben de que vai o tema identificaron claramente o que pasara e están na procura dos responsables. Non sendo vos conscientes desta última parte, camiñáchedes hacia o sur, hacia a cidade de Ilven, pasando polo voso camiño por distintos reinos e distintas cidades, donde a vosa boa conciencia respecto ás necesidades de orde que o lume negro, que o escuro, trae consigo, fuchedes liberando e instaurando uns regímenes de goberno máis severos, máis estrictos, pero, dende o voso punto de vista, tamén máis xustos. Para aqueles que non se lembren, o escuro busca traer orde ao caos. Este caos, este mare magnum de gobernos inxustos, donde solo o enchufe, solo ter padriño vale, donde solo ser rico vale, busca traer orde a este caos donde cada un fai o que lle dá a gana e busca pois un goberno un pouco máis ilustrado, un pouco máis ordenado, inda que eso non quita que todo vai aparellado de que sea un goberno máis tiránico para conseguirlo. Fostedes camiñando hacia o sur, vivindo aventuras, liberando cidades, instaurando novos gobernos, fostedes vos facendo un nombre, tanto como Feras do Solport como Paladíns do Escuro, e, por fin, tras meses de camiño, con moitas paradas, estades no equivalente ao Monte do Gozo. Tedes, por fin, a vosa vista a cidade de Ilven, a vosa cidade, de onde sodes originarios. A cidade de Ilven é unha vista impresionante para calquera que non a vise nunca antes. É unha cidade en extensión moi pequena, no horizontal, apenas uns kilómetros, pero moi alta, como construída de forma vertical, nunha perfecta alegoría a os pobres viven abaixo, os ricos viven arriba. Hai carreteras que cruzan a cidade
rodeando e evitando os barrios máis conflictivos, e vos sabedes que cuan máis abaixo vivas, peor é como vives. Aqueles nobles que naceron nas zonas altas de Ilven, é moi probable que en toda a súa vida non poñan un pé na zona baixa, nin salgan da cidade, seguras de que viven tranquilos detrás das murallas que os separan da plebe con todas as comodidades. É bastante común que sobre todo as mulleres nobles de Ilven, non saian desa zona máis ao norte. Anoitece, sabedes que ainda tedes unhas horas de camiño ata chegar a... Que como para comprar. Nada, Nada has hecho. que a maravillosa tarjeta wifi decidiu deixar de funcionar. Bueno, Xa sabedes como vai isto. En fin, estamos de volta. Non sei onde vos quedastedes antes de que cortase. Nos estabas a explicar como era a orde en Ilven. Eso. Cuanto máis abaixo, máis pobre. Canto máis arriba, máis rico. E sabedes que corren os rumores de que, sobre todo as mulleres nobles, non pisan para nada a rúa fora desas zonas altas da cidade en toda a súa vida. Vale? Que non salen nunca da cidade, non salen nunca do confort do seu pequeno círculo, nunca mellor dito de pequeno, porque cuanto máis arriba máis estreita é a cidade e nos círculos superiores apenas son uns centos de metros de ancho de extensión, totalmente hacinados. Sabedes tamén que toda a arquitectura desta cidade se basa na verticalidade, non na horizontalidade. O que non sabedes é por qué. Porque Ilven está rodeada de páramos verdes completamente planos moi aptos para a construcción. Pero por algún motivo decidiron construir esta cidade no vertical. A ver, hai que cambiar iso. E temos, podo preguntar, existen crenzas, lendas, mitos, rumores que expliquen esta verticalidade? Ou as coñecemos? Esa sería a segunda pregunta. Podes facer unha tirada de religión ou historia para ver se conocedes. primeira tirada. Vou tirar, sí, religión ou historia, menos un en cada un. Ok. Alguén máis? Quere intentalo? Ostras, Drenian. Non estabas en clase ese día. Chris, sí. Que raro que o bardo non sepa, pero non pasa nada. Sí. Ese día non prestou atención ás lendas, pero Chris, ti sabes ou escoitastes na tua vida polas tabernas dos baixos fondos que a cidade de Ilven corren rumores de que está construída ao rededor dunha fonte de poder arcano. Que un pouco a historia ao redor da cidade foi que uns magos atoparon algún tipo de fonte de poder arcano que non eran capaces de descifrar e construíron ao principio unhas pequenas edificacións anexas a esta fonte de poder, pero pasando o tempo, pois máis xente veu vindo para dar servicio ás huestes de magos que viñan a intentar descifrar o enigma de Ilven, ata que finalmente se constitueu unha cidade ao rededor que progresivamente foi olvidando esa lenda, os magos deixaron de vir e agora non sabedes se é lenda, non sabedes se é realidade, pero si sabedes que hai algún rumor, algunha historia de que a cidade de Ilven se fundou por magos buscando desentrañar algún tipo de misterio arcano ao rededor do cual creceu a cidade. Perfecto. O dito, estades no Monte do Gozo. Ui, perdón, dalle. Comparto esta perla de sabiduría por motivos que aleatorios, en plan, suelto esta información así sin más.
Non é raro que en todos os tempos que levamos aventureando xuntos, que supoño que non son 2 días, nalgún momento compartises esta información connosco. Así que, O dito, estades no Monte do Gozo. A cidade de Ilven, por fin, a súa silueta vertical rompe a monotonía do paisaxe monótono de terracha que estaba desurcando durante os últimos días. E noite, sabedes que vos quedan aínda unhas horas para chegar. Podedes decidir si presionar de noite ou facer un último día de acampada antes de chegar. se continuásemos camiñando, entendo que chegaríamos como a amencer, non? Unha cousa así. No, ten en conta que anoitece sobre as 8, si empujades seríades capaces de chegar medianoite, entre a 1 e as 2 da mañá. Vale. Entón, tal e como eu o vexo, e comparte Bernie cos seus compañeiros, podemos entrar de noite por algúns dos, asumo que coñecemos algunha forma de entrar de noite, porque senón é unha tontería, ou podemos entrar pola mañá disfrazados. Digo disfrazados porque se fixemos un certo renome tanto antes de sair de Ilven como durante este tempo, non creo que nos deixen entrar sen máis se nos recoñecen. A ver, aquí hai dúas opcións, Bernie. Unha, dormir outra vez ao raso como en cans, ou ir a tomar unhas copas á casa, non? Eu creo que a decisión está clara. Hai que levar orde primeiro ás tabernas e despois o resto da cidade. Eu voto directamente por ir agora e tomarnos un algo aí, xa que levamos tanto tempo fora da casa. Que decides os demais? Eu quero volver. Agora. Eu esperaría mañán, pero vai ser imposible apartar a fora da taberna. Xa temos experiencia desto. Vexo que vas entendendo como funcionan as cousas. Máster, digamos, as portas da cidade están abertas de noite. Se chegamos a unhas, dúas, poderíamos entrar con normalidade ou non hai portas? A cidade ou... sabedes que non ten portas. Ok. Tamén sabedes que a zona máis baixa da cidade é unha zona complexa de baixos fondos donde pola noite a maior actividade se desenvolve porque hai narcotráfico, asesinatos, leas, é un pouco a zona máis perigosa da cidade. Sí, é verdade que era unha cidade como sen lei, o sea, sen lei, unha lei da xungla e as milicias urbanas limítanse, as forzas de seguridade, por así dicilo, máis oficiais, limitábanse a protexer os nobles, non? Entón, entendo que non haberá ninguén controlando as entradas na cidade, nin nada polo estilo. A ninguén como en realidade, da guarda. a expresión entradas da cidade non ten sentido, porque non hai unhas Vale, murallas. perfecto. É un prado que de repente acaba en casas. Non hai unha muralla que che indique benvido a Ilven. Andan casas e rúas e pouco máis. O que pasa é que a zona máis baixa, a zona que toca co chan, é unha zona moi complicada. De feito, os nobles nin siquiera cando salen da cidade baixan tanto. Vos sabedes que os nobles utilizan medios máxicos para entrar e sair da cidade. Ok. Desde as portas aristocráticas, pero as portas aristocráticas están centos de metros sobre a superficie. Vale, Entón, outra pregunta. Sí, perdón. Digo, entón, non hai tampouco unha gran carretera principal custodiada que vos axude a subir rápido. Os nobles usan medios máxicos gracias aos cartos que teñen para entrar e sair da cidade. Sí, basicamente un sprawl, non? Unha zona caótica que se extende subindo pola cidade. A miña pregunta é, como a cidade arquitectónicamente, se un intenta penetrar no cilindro que constitúe a cidade, é como bóvedas, pasadizos, laberíntico ou é algo máis aberto, con rúas cara ao ceo e cousas así? É unha cidade vertical. Entón, cando estás abaixo,
é moi complicado que a luz do sol chegue a ti siquera ao mediodía. É unha cidade de corredores estreitos, sin ningún tipo de ordenación urbanística, non hai un pexón que, que poña ningún tipo de orden. Entón, pois, vaise construindo donde podes e donde che deis ao teu veciño sin pegarche un par de puñaladas porque lle movestes os marcos. É unha cidade onde os edificios se torcen, donde camiñar é moi complicado porque non sabes se vas a acabar en unha calle sin saída ou non, porque alguén de repente plantou aí un novo edificio. Canto máis abaixo, máis desordenado. Perfecto, gustame moitísimo. Pois a taberna, amigos. Apretemos o paso antes de que se faga moito máis de noite. Unha Cortesía pregunta, do... Sí, compañeros. Cando chegamos a Témpano, o lema era perfil baixo. Agora volvemos a casa. Como vamos? Por todo alto. Claro. Creo que xogamos na casa. Eu creo que ainda, o sea, creo que sinceramente deberían agradecernos que chegáramos ali a poñer un poquinho de orden no que está pasando. O sea, Sí, pero ti pensa que se mal non lembro, a cidade, os baixos fondos, asumo que canto máis abaixo máis, están como gobernados por distintos, unha morea de señores do AMPA, señores sí. mafiosos, e igual non lles mola o rollo que traemos. Igual eles prosperan neste caos de cidade, non? Sería un pouco a cousa. Quizás será o noso obxectivo acabar con eles. Uh. Al fin e al cabo venimos a traer orde. Pero tamén hai un goberno como noble da cidade ou algo así. Non sei, O goberno e o goberno. Exacto. Non sei, igual podemos poñer abundan as ideas na miña cabeza, pero Poño a man tranquilo. Xa chegaremos a eso. o primeiro é refrescar o gaznate, pareceme ben. Sí, e ademais e ver como está a situación. Podemos Sí. ir preguntando a ver como está o tema e a partir de aí decidimos que facemos. Eu creo que hai bastante desa xente que cando menos pois nos poderá axudar a restaurar esta orde, ou polo menos podemos facer que nos axuden. Vale, Mostrarlle as nosas pacíficas costumbres pola forza. entón, digamos que nin ir disimulando, nin igual tampouco entrar como con trompetas e demais, non? Bueno, eu a flauta traía comigo. A ver Veña, que se terce. vamos para adiante. Freestyle. Estamos na Por casa, nada pode sair mal. Falando diso, teremos algún lugar que podamos chamar casa ou a nosa base en Ilven, aínda que posiblemente estea tomado por outra xente? cada un de vos ten donde vivise a súa personaxe antes de abandonar a cidade. Ok. Vale. Podemos, pregunto, Secho, podemos ter unha especie de lugar común? A min non me importaría que Bernie, ou eu imagino a Bernie, mellor dito, vivindo nunha especie de que non sei, de antro que usamos como base das nosas operacións ou algo así. Non cunha segunda casa privada. Sí, un piso franco. Eso é. Ao largo da vosa vida de activistas, sin duda sería unha das primeiras cousas que procuraríades, non? Un sitio, algún tipo de cova donde sentirvos medianamente seguros dentro de todo os seguros que vos podedes sentir nunha cidade como esa. Entón a decisión é moverse, non? Hacia a cidade. Sí. Como parte dos dons que vos dou o escuro a marcarvos como os seus paladíns, todos vos tedes na vosa man esquerda, embebida na palma da man, unha especie de pedra de cor negro tipo obsidiana que vos dá algúns poderes especiales. O primeiro deles é que todos vos sodes capaces de comunicarvos telepáticamente cos vosos amigos, sin importar a distancia que vos atopedes deles. A segunda, concentrando o voso poder arcano sobre esa pedra,
podedes invocar unha montura de paladín, cada unha súa, Oh, para cabalgar prestos hacia onde vos necesiten. A última, todos tedes a habilidade con esa pedra de comunicarvos ca apóstola. Se o necesitásedes, sempre podedes recurrir a esa pedra para unha vez ao día enviarlle unha mensaxe á apóstola, a líder dos lumes, a líder do lume negro, e unha persoa que, si ben non é a vosa xefa, porque vos estades marcados directamente polo escuro como os seus paladíns, sí que é a figura de liderazgo do lume negro, que é a orden ao redor do culto do escuro. Sabendo todo eso, ah, que facedes? Vale, eu concentro o poder arcano na pedra e chamo a miña montura, que neste caso é un burro con como se fora destas, como se fora unha manta destas, foi a decir unha cousa moi fea. Unha manta destas multicolor, así como que se ven moitas festas do país, sabedes o que os quero decir? Pois iso en riba e aí me monto en riba. adorable. Temos algunha... ten un nome a túa montura paladinesca, Foro? Sí. Chámase Lao. Ok. Temos algunha limitación á hora do animal que pode ser a nosa montura, Máster? Normalmente Está pensando. son cabalos, podes poñerlle o skin que queirades, pero Ok. son equinos. Ok. Non, a miña vai ser unha egua, sen máis. De cor negro, porque agora Bernie viste completamente de cor negro, así que tamén a besta tamén o é. Está pasando pola fase emo. La Sí, más edgy, efectivamente. la más edgy del barrio. A montura de Chris tamén é un cabalo de cor grisácea, con motas de cores negras e brancas. Pois facendo o xogo cos compañeiros montarei un cabalo, pero destes completamente blanco, que as crins son casi doradas. Sabes, si tedes visto que parecen... Eu, se se me permite, como o burro non me fai moito caso, saco un pau que ten como unha especie de tanzo de cordiña cunha cenoura e vou así por diante, porque eu querolle moito ao burro, pero bueno, non é moi alá. Non me ven, faltei unha pantejiña po kilo. Tocoulle a palla máis pequena Correcto. na puñada de pallas dos cabalos paladinescos. Sí. No, os Non, burros son de Iblore. Aquí teñen máis poder do que aparentan. non é a Moi ben. machada máis afiada do set. Avanzades, Avanzamos. avanzades consumindo metros montados nas vosas monturas paladinescas, portando o símbolo do escuro nas vosas mans. Un pouco rezagado, vai o voso barco, ca caña de pescar coa zanahoria colgada, o burro avanzando ao ritmo ainda así. Cando a néboa empeza a deixarvos identificar mellor as faccións da cidade, xa non é unha sombra, un monolito vertical, empezades a poder distinguir casas, empezades a poder distinguir rúas, empezades a poder distinguir lumes nocturnos e demais. Sabedes de vivir aí que distintas familias controlan os barrios. Sabes que non se recibe turismo nestas zonas máis baixas e hai tabernas, pero son máis lugar de lecer e descanso para os membros de determinadas familias mafiosas, máis que uns lugares que acollan a forasteros de forma cálida. Quero dicir, podedes ir, pero sabedes que si
ides ao local dunha familia que non é a vosa, pois hai moito risco de que eso non acabe ben. Sabendo eso, sabedes que a zona sur está dividida en 4 cuadrantes e cada un dos cuadrantes pertence a unha familia distinta, todas igual de crueles, todas igual de poderosas, entre comillas, porque as familias mafiosas máis poderosas están máis cerca da nobleza. E sabendo isto, pois, hacia que cuadrante queredes encamiñarvos? Eu entendo que no seu momento me movín bastante por estes sitios, ¿no? Por lo tanto, quería ver se son capaz de identificar algún sitio de confianza. Non digo que sea que o vayan a recibir de forma cálida, pero cando menos que non os apuñalen nada máis entrar. Un sitio máis ou menos que sea, por decirlo así, neutral. Sí. Onde tomásemos cervezas no pasado, non? Por exemplo, Perfecto. sí. Onde fixéramos algún traballiño por aí ou... Vale. Sabedes, Dis- sabedes os compañeiros deste tempo que Cef ten no punto de mira e Ai, Esta vez non Alguén, fun eu, non? ala foi. alguén tiña no punto de mira a Cef. Estaba a piques de falar e Sí. mataron, non? Alguén fixo ben o seu traballo. Sí, xa nos contará. Xa nos contará Cef. Espero que a tempo. Veremos se a tempo ou non, pero seguides avanzando. Sí, Master, tíroche algo para ver si topo algún sitio así, si son capaz de recordar algún sitio así Non, mínimamente decente. non é necesario. Isto, unha memoria normal, sería capaz de saber con quen fixo negocios e a quen debe evitar. Ok. Un segundinho que nos está escribindo o compañeiro, non sei se é que xa non pode volver. Esperamos que sí. Sí, Confiemos. espero que sí. Foste este, vale. Guiados polo burro e por foro, dirixidesvos hacia o sector noroeste, sabendo que no pasado fixedes traballos con el. O sector noroeste é quizáis unha das familias mafiosas máis benévolas. Non trafican con nada especialmente duro, é dicir, non trafican con droga, non son asasinos, non son xente tan turbia, sino que trafican, pois siguen dentro dunha vida de crime, pero trafican con bens de primeira necesidade, trafican con comida, trafican con favores. Son familia, é unha familia de facilitadores. Si queres conseguir algo, vas a eles e o coste pois sobre ser a túa alma, a túa vida ou deber un favor que se cobrarán máis adiante. No seu momento axudastesles, quedou-nos descuadrado o vídeo hasta que volva Cef, pero non me vou a matar porque ha de volver en breves. Seguramente. No pasado fixestes traballos con eles e pese a que non conseniades moito, sabedes que polo menos aí non vos matarán de primeiras, salvo que metade a pata. Poden intentalo, pero... Ten un nome a familia que goberna este lugar? Ten. Podes tirar, a ver así, unha intelixencia para ver se sodes capaces de rememorar eso e desmeter a pata ao chegar ao bar. Intelixencia, sí, a pelo. Sí, intelixencia así a pelo. Unha historia pode ser. Bueno, case mellor así. Sí, casi mellor así. Non, teño o mesmo, porque non teño... Ostras, teño o mesmo, pero nada mal. Nada, tienes estas ben. Eu que son un despistado. Sabes que a familia se fai chamar os Ártabros. Ok. Arthur. Ok. Sabes tamén Entendo... con esa grandísima tirada de memoria, ese rememorar. Sabes que os Ártabros están liderados por un home que se chama Adrián. E sabes tamén que algún de vos estuvo involucrado románticamente ca súa filla sin
excesiva aprobación por parte do líder. Ok, ok. Ah, Bueno, entendo que estamos dentro, non? Ou entramos. Estades chegando, dirixidesvos hacia... A ver, témolo de volta. Desordenounos todos os nombres, pero non pasa nada. Aí Boas, estamos. perdón, tiven un pequeno corte de luz na casa. Non te preocupes, benvido. Acabades de chegar á zona do... á zona do bar e desa... por elección de foro e desa onda os Ártabros, a familia dos Ártabros, donde algún de vos podedes decidir quen tivo un pequeno lío amoroso ca filla de Adrián, o líder da banda. hmm. Eu mesma. Perfecto. Perfecto. Ui, Ajá, iso foi o que pasou, exactamente, sí, sí. E ademais vou dicir que unha dos motivos polos que, a ver se te parece ben, Master, un dos motivos polos que non lles gustaba moito a familia dos Ártabros que eu estivese liada con esta filla de Adrián, é porque durante moitos anos eu fun cazarrecompensas. Probablemente detiven algún Ártabro en algún momento ou algunha cousa así. Non és consciente de ata De onde que chega teña a esa túa memoria, hostilidade. Que... ti non és consciente de que Adrián sepa que andabas ca súa filla. A Adrián chegaronlle rumores de que a súa filla andaba con alguén de fora da familia, pero ata onde ti sabes non sabe con quen. E como se chama esa bonequiña coa que estiven? É un pouco ofensivo chamarlle bonequiña, Sí. pero chamábase Lucía. Ok. Si estades vendo Roll20, tedes unha imaxe da taberna da familia dos Ártabros, como vedes, é vertical na súa construcción e chegades Mola. dende abaixo hacia a porta, custodiada por un par de robustos gardaespaldas que vos ven chegar cas vosas monturas. Son ter cabalos é de ricos. Entón, queiras que non, a vosa chegada, 4 persoas en 4 cabalos distintos, impresiona. Bueno, trase un burro. Eu desmonto do burro, saco a tanza, a cenoura da tanza, doulle a comer a lado e digo, vamos aí, tú eches aí. unha E pregunta. nada, viro, sí, le dicía, mírome a estes e digo, bueno, que? Como diría Felipe VI, toma unhas traviesas ou que? Os cabalos pódense convocar e desconvocar, Sí, son como máxicos hasta ese. podes desconvocalos e volven ao seu sitio dentro da pedra da vosa man. Buah, pois vou facer iso clarísimamente. E que o vexan os palurdos que haxa na entrada da taberna. Eu tamén vou desconvocar. Parece Oh. moi sensato. Chris o vai desconvocar, pero da maneira máis luminosa posible, porque vai parecer que vai ardendo pouquiño a pouco. Se vai convertendo en cinza. Mola. Cando desconvocades as vosas monturas de forma espectacular, vedes como os dous gardas da porta se poñen en alerta. Sacan as súas armas, unhas armas de baixa calidade, moi por debaixo das armas que portades vos. Son espadas cortas, melladas, a súa armadura son retazos de outras armaduras que foron atopando por aí ou roubando de outras víctimas. A maxia non é común en estos lares. Ese despliegue, aínda que vos non intentásedes, conseguiu intimidalos e non fai falta ser un xenio para percibir como os gardas están dando o seu mellor esforzo por non mexarse encima ante a vosa presencia. Bueno, pues eu achegome os gardas e digo, boas noites, vamos tomarlle unhas aquí. Que tal, todo ben?
Ah, ah, veros congelados. Non. Bueno, vexo que todo ben. E intento pasar deles e entro. Hai unha tímida reacción como para intentar impedircho, pero sabes cando te quedas congelado de terror? Non son capaces de actuar na vosa presencia. Vale, vírome e digo, bueno, que? Entramos? Eu entro detrás de Foro sen mirar os gardas, o sea, sen mirar os porteiros estes que... O sea, sen prestarlles nin a mínima atención. Franqueades o umbral, recíbevos o calor e o bullicio da taberna. É unha taberna de teito baixo, bastante amplia no horizontal, algo sorprendente, ao que non estás acostumbrados, tantos metros cuadrados. Pero ao mesmo tempo frecuente, non? Estades na parte máis baixa, estades quizáis no único sitio que permite este despliegue, porque ao final non hai límite na horizontalidade máis alá de querer ser clasista e vivir máis arriba de outros. Hai bastante bullicio, xente xogando, xente fumando, xente intercambiando amistosamente cartos con outra porque perderon algunha aposta ou vaite ti a saber. Non vedes moita lea, non hai xente peleándose. E Ainda, polo menos. tampouco parece que a vosa presencia levantase ningunha red flag de momento. Os gardas non gritaron, entón pois a xente asume que estades aí con permiso. Que vos parece se va despedindo algo? Podamos mirar como está a situación neste lugar. Teño algún contacto, quizá poida encontralo. Cando Chris di iso, eu paro a unha das persoas que estean servindo e vou asumir, vou dicir, é un rapaz, que máis dá, non sei. Collo do brazo, deteño e lle digo, rapaz, trae o licor máis forte que teñas e deixa a botella na mesa. Sí, señora. Que mesa estades sentados? Vale, igual vou facer unha cousa que é como moi tola. Hai unha mesa próxima. Podedes atopar unha mesa próxima, sí. Baleira ou ocupada? Sin limpar todavía dos anteriores ocupantes, pero aparentemente baleira. Vale, pois sinálolle nesa e arramplo coas cousas da mesa e botoas por un lado da mesa. Ese xesto gánache a desaprobación das mesas colindantes que, se ven ruidosos, non parecen acostumbrados a ese despliegue de mala educación. O chaval ao que paras, un dos camareros que anda servindo entre as mesas, son 5 cobres, señora. Vou asumir que teño cartos. Teño cartos. 5 cobres teso. Ok, vale. Pois se teño algo máis, doulle algo máis polas molestias. Eu paro o rapaz e digo, disculpa a miña compañera, pero que levamos moito tempo dormindo no monte, claro, o sea, as ganas son as que son. Pero nada, non te preocupes, que todo está ben. Esos servicios non os damos aquí. Si ten ganas, ten que ir a outro sitio. Bueno, mal será. A noite ainda é xoven. Bueno, vai detrás da barra, colle o licor e demais, mentras outra rapaciña, en idade moi pequena como para estar traballando xa para os estándares actuales, comeza a recoller o estropicio de Bernie, maldicindo entre dentes, en plan, porca o carallo, o sea, metese polo cu. Eu ignoro a rapaza e lle digo a Foro. Cáeseme un pouco a máscara de malota
e lle digo: Foro, non ves que temos que impor a nosa presencia? Que nos teman antes de que nos aprecen. Bueno, pero a ver, con a taberna tenemos que deixar libre para volver, ou que? Que hai que traer a orde na orde e na medida correcta. Bernie Traer orde, refunfuña, non caos. claro, Bernie refunfuña un pouco e mira para a rapaza que está recollendo as cousas e lle di: Rapaza, cando acabemos con esta cidade non vas ter que recoller a merda dos demais. Ah, o que usted diga, señora. Doulle un cobra á rapaza que está aí limpando a pobre disimuladamente. Das un cobre e abre moitos ollos. A caridade non é algo que sea habitual. Xente que regale cartos non é habitual. E de feito xa o chaval, aqueles de vos con un pouco máis de percepción, vedes como está falando co tabernero e sutilmente señalándovos, porque tampouco é habitual que non se regateen os precios. Ben, creo que xa chegamos á taberna, Está todo ben. Non houbo problemas polo camiño, non. E falta que fan. Agora comezan. Mentras pasa todo isto, sirvenvos a bebida e demais. Chris, que querías facer? Quero ver que teño o meu contacto criminal. Ajá. Se hai alguén por aquí de algunha facción que recoñeza para Toda a xente que está intercambiar información. Toda a xente que está nesta taberna é da mesma familia criminal. Agora ben, ti sabes que este piso da taberna, esta planta na que estades, é o que poderíamos chamar a zona dos soldados rasos. Si quixeras falar con un contacto criminal que poida ter un pouco máis de información ou que este máis metido nos tejemanejes da familia ou da cidade, sabes que suele haber unha palabra secreta ou un código que darlle ao tabernero que che dá acceso á zona privada. Vale. E con ese rasgo non podo sabelo? Ou... Con ese rasgo sabes todo isto. Agora, como non pertences a esta familia, non sabes Vale. exactamente cal é a palabra para acceder. De acordo. Conto o meu plan. En plan, xuntamos os 4, en plan, bueno, Sí, na mesa, claro. sei que temos que encontrar o contrasinal para acceder ás plantas altas. A ver, Cris, acabamos de chegar. Habrá que tomarlle unha a outra e despois poderemos ver. O sea, Roma non se construiu en 2 días. Está claramente Sí. o polo de foro é como isto, non hai que traballar todas as 24 horas. En cambio, Chris e Bernie tamén están. Como vamos a darlle a volta a esta cidade? Como vamos a derrocar o goberno para colocar ao que nos interese? Bueno. Cando foro lle di isto, Chris, botase un pelín a cara atrás e quedase pensando. Trouxeron o licor, Master? Sí, estás degustando. Imagino como chupitos. Entón sirvolle unha a Chris e lle digo, quizá Foro teña razón. Anda, toma un. Sirvo para os quizá Foro teña razón. Anda, toma un. Veña, va. Sirvo Levamos moito tempo Foro fora, teña haberá que razón. disfrutar Anda, algo, toma non? un. Non vai ser todo traballar. Levamos moito tempo. Dámoslle logo. Eu, si queredes, ahora cos nosos novas podemos preguntar sobre a sala privada. Podemos tomar dous tipos de acción. Ou preguntar se hai alguén ferido, que suele ser típico nestas liortas, ir a curalo. Ou se ter ganas de cantar foro, podes ofrecer unha actuación privada. Sí, sin problema ningún. O sea, eu creo que habría que, en todo caso, presentarnos
ante o taberneiro que mande aquí e ver que pode facer por nós. Sona Vale, ben. cando decides iso, Bernie, que está mirando ao redor, está como un pouco paspando e mirando o que hai na taberna. Digo vos, eu coñecía unha rapaza deste lugar. Penso que se chamaba Lucía. Pregúntome que será dela. Era bastante simpática. E como acabou iso, Bernie? Digo por si nos vai dar máis problemas que solucións. Di Bernie, acabou. E bebe un chupito de golpe. Non quere falar desas cousas. Bueno, despois de un par de chupitos eu creo que habría que poñerse en acción. Curar ou cantar? Que vos gusta máis? Eu vexo a porta aberta a que foro cante, teño que dicir, porque dixo o máster que non había música no momento, non? De momento non. Eu a verdade é que saco un par de chupiños destes, vexo máis un poquinho xa cos dedos soltos, e sacaría a flauta que levo comigo, porque o laúd pois, non me dá moita marxe aí na mesa que temos para tocar, e así que empezaría a tocar un pouquiño. Son unhas escalas simplemente. Vale. E empezaría, digamos, a encenderme. Adiante esa interpretación. A ver... Facemos os coros golpeando na mesa Sí, claro, claro. para que se vaya vindo arriba. Eu en canto a xente comece a prestar atención, collo a foro e subo á mesa. Debe ter algún filtro no micro que lle filtra. Sí. Sí, mago a foro, Sí, non se sí. escoita Ah, nada. que No. putada. Solo está Tes que gravalo. A Que magua. supresión antirruido no. Sí. Bueno, Non sei se Antibardo. positivo ou negativo que considere ruido a túa música. bueno, o caso que vou encendendo a tocar, e bueno, tirei a interpretación, non sei se iso ten algún... Sí. Vas tocando e vas captando a atención ao principio das mesas xusto anexas a ti, incluso con cara de molestia, pero segundo continúas a canción e a xente ve que o fas ben, empezan a prestarche atención de forma positiva. Tes a atención da audiencia. Agora ti dirás como queres usala. Vale, eu levántome da mesa e vou indo mesa por mesa e facendo que todo Dios se levante comigo. Pisando forte no chan, rollo a ritmo e tal, e que a xente que ademais estou tocando unha peza super mítica das tabernas da cidade, que todo o mundo se sabe o retrouso da canción e animando a xente que vaya sacando coplas. Todo o mundo sabe o retrouso común e que a peña vaya sacando coplas polas mesas. Perfecto. Ao principio costache coller un pouco de tracción, pero Cef e na Bernie axúdanche a sacar a bailar a xente, a levantalos e se ven como en todas as tabernas hai xente reacia, especialmente incluso unha mirada é suficiente para que sepas que mesas non molestar. Sí que consigues digamos a 2/3 da taberna tela festexando e alborotando contigo. Pensaches o plan máis aló de tocar a música a foro? Que plan? Sí, é verdade, claro, estábamos aquí para ir por un momento perdín a noción do tempo e do espazo. Tedes razón. Eu collería a botella, colla a botella que está na nosa mesa, que xa está seguramente medio gastada, e vou ir a chegarme ao taberneiro a pedir outra.
Ok. tarareando, ademais era unha canción que é moi proclive a que a xente saque coplas super porcas e tal, entón a xente aí super animada, como ríndose aí nas mesas. Quizáis a mí se me ocurre nun momento así unha copla inventada sobre unha rapaza que se chama Lucía, pero así como moi por enriba. ¿Dónde te metiste? Eh, a maioría das coplas que van surdindo fan referencia a curas e viudas. Non sabedes se é un tema especial desta vila ou que sucede, pero é un clásico popular. E a música sobrevive a que ti deixes de tocar a que ti deixes de tocar, o evento colleu vida propia e podes acercarte con seguridade ao taberneiro a pedir unha nova. Vale, achégome e digolle, jefe, outra botella desta, que a seguinte non este furada, que esta viña con furado aquí no cu e isto non pode ser, Dame aí unha botella pero que este ben chea, sen furados. O taberneiro é todo o contrario do que esperabades nun local deste estilo. É un mediano, un baixiño incluso para ser mediano, que ten un taburete de 3 escalóns para chegar á barra e poder coller e sacar cousas. E digolle, mira, se non lle chegas avisa, Se non lle chegas avisa que che collo eu, sen problema ningún. Total confianza. Se non lle chegas avisas, tú hasta o carallo desas bromas, Bueno, que se lle faga. Súbese ao seu escalón, colle a botella, non entendendo a ironía da túa broma, mira a ver se efectivamente a botella está picada ou non. Non entendo a xente da farándula, Somos así, non me fagas caso. Ponche outra botella de licor casero e... Son 4 cobres. Si eu doulle 4 e deslizolle outros 2 e digo, mira, si quero falar aquí un poquinho máis en serio coa xente que... Onde me mandas? Coros a chanime e isto, ahora ver aquí no piso de arriba. Acércase... Tira unha persuasión. Acércase moi paseniño hacia ti, xerando unha sensación de intimidade. Pon os 6 beizos no teu oído e diche: merda. Joder. Non fai falta, a ver, foi unha broma de antes, Non fai falta poñerse tampouco así, joder. Eso che preguntei así de rollo, joder, vale, sí, perdón, fixeche unha broma co tema da estatura e tal, pero bueno, sabes como son estas cousas, lances de taberna. Te poñes tampouco así. Que hai de verdad nesos versos de Lucía que cantastes? O que o? Sei de xente que pagaría por esa información. De canto estamos falando, porque de información teño que queiras, inventada e incluso alguna de verdade, todo, Xente que non lle gusta que lle mintan pagaría moito por información sobre a amante de Lucía. A ver, un respeto, eu mentir non minto nunca. Podo estar equivocado, podo incluso chegar a cambiar certas cuestións, pero desde un punto de vista totalmente artístico, para darlle un poquillo de chispa ao rollo, pero mentir, eu nunca. Sou unha persona de orden e de respeto total. Ai, por favor, por isto temos a política de non bardos neste bar. Ti sabes algo ou non? Sei o que queiras. Sei moitas cousas. Sabes o suficiente como para arriesgar o teu cuello se non satisfaces aos jefes? A ver, eu preocupación pola miña integridade física teño xusta. Por iso non te preocupes. Mira, ves a ese tío guapo e señalache a un ogro nunha esquina oscura. Xusto ao final. Eso que ao final o da retranque non se daba mal, vas a ir progresando, sí señor. Sí, dime, sí, o guapo aquel, sí. Estás dicindo que o meu marido é feo? Como? No, pero non decías
O que está aí ao lado, ao outro lado. Cal dis? Fai un engañar aí, a ver que tal che sale. Home, iso era éxito automático. Oh, yeah. Sí, parece que entende que é un erro comprensible e non continúa por ese fío. Acércate a él e dille: as amapolas amarillas son as que máis colocan. Iso é unha gran verdad. Eu digo yo sin ningún tipo de problema. Nada, doulle os dous de cobre máis que tiña así como retidos nos dedos aí pegados á barra. E digo, bueno, espero que esta non este furada, E levo unha botella e voume pa a mesa cos outros. Moi ben. E nada, chego, poño un chupito para cada un. Bueno, chavalada, sí que temos que falar coa aquela monada dali e señalo o ogro ese que está aí ao fondo. Bernie sorrí porque Bernie. pensa que dis o outro. Digo a Bernie que deixache aquí pegada, O teu con Lucía vai, pero a tope, Xa estou facendo campas de boda. Vou facer unha Non cousa. acabes ahora, É que Bernie lembra que tivo unha relación con Lucía, pero non lembra moi ben como acabou. E non sabe se está de boas ou de malas esta rapaza Lucía con ela. E di, é que non sei para que comentaches nada na canción. Esos son os meus asuntos, foro. Bueno, a ver, pero iso non pasa nada. Son lances da vida. Iso é do que se nutren as historias, as cancións, senón que teríamos. Falar de curas e de ovellas, iso non vale de viúvas, nada. claro, como sempre, son as cancións. Cambio de tema e dígolle, a ver, para que temos que falar con ese? Que lle queredes preguntar? Pois Eica, eu creo que vende droga. A ver, non sei se vos aquí... Bueno, sei que leva moito tempo fora, que bueno, pois un non é de pedra, non? Pero eu creo que nos pode dar un pase arriba e ver que se coce nesta taberna, a ver se podemos chegar a algún acordo con alguén. O que quería subir. Claro, eu entendo que é un pouco como estamos tratando de conseguir información xeral sobre a situación en Ilven como para facernos unha mellor idea de como están as cousas, non? Algo así. Sabe por onde entrar. Claro, antes de intentar nada Claro, concreto. Okay. E Cris, esa era a túa idea? Sí. Ok, vale. Pois agora que Bernie o entende, está completamente a favor. Vale, entón, que temos que dicir? Temos que decir, concretamente, as setas daquela esquina están á sombra. Eu creo que é un rollo destes de non sei, pero que esta xente, pois, vos sabedes aquí, sabedes perfectamente que a xente esta dalle a todo. Forte e flojo. Cris, coñecendo perfectamente como é Poro, míralle directamente aos ollos, pregúntalle, estás completamente seguro diso? Recordade que Leonardo... entre vos tedes telepatía e compartides unha especie de mente colmena. Vale. Ok, non podemos mentirnos os uns aos outros. Ok. Podedes facer Entón a pregunta é, Foro pensa que esa é a contraseña do contrasinal de verdade? De forma consciente podedes ocultarvos información porque non compartides a mente, pero dende que sodes paladíns do escuro tedes un vínculo telepático extremadamente forte que fai complicado que vos mintades e este tipo de bromas internas. Ok. Posiblemente non sexa a frase que eu creo que queda máis chula. E eu creo que hai que o ogro eu creo que nos vai entender. Non queremos frases chulas, queremos a frase correcta. A ver, pero date conta de que a vida é moito mellor, é moito máis divertida, ten moito máis alicientes cando, bueno, pois as sazonas un pouquiño, dalles unha voltiña, faz que rime, divides as frases con sílabas concretas. Dou un puñetazo na mesa, non algo que chame a atención de toda a taberna, e lle digo, Foro,
estamos aquí seguindo a causa do noso señor o escuro. Non é momento para bromas, non te das de conta. A creatividade de Bernie non é unha broma. Pero vale, se os poñedes así, joder, pues vale, pues vamos coa frase de mierda que me dizo o medio metro ese, tiramos para diante. Pero eu aviso. Ao mellor logo podemos dar opinión sobre eso, pero mentres tanto usamos a outra. Sí, logo podemos facer un certame foro e propor cada un a nosa propia frase. Vale, pero iso se me prometedes, accedo. Adiante, pues. Vale, pues eu poño así a man na medio da mesa, a cada quen. Vale, temos trato diso. Xa temos actividade para a próxima noite a intemperie, que é un... Dixo que as amapolas amarelas colocan moito, algo así. Okay. Sinceramente non me acordo que dixetes, pero Sí, va por aí. Son as que mellor colocan. Son as que mellor colocan, sí. Alguén quere ir a falar co ogro, a traelo ou algo así? Eu o que vos contaba de camiño, que vos contei de camiño Okay. a cidade, que sabíades... certo. Sabíades que, de alguma maneira, algúns sabedes un poquinho máis de historia que os demais, Cef ten entre ceja e ceja un comerciante da cidade. Non sei se é deste barrio, el non debería saber quen son, pero eu se o vexo non tería olvidado esa persona. E como se chama este home o que tes esta obsesión? No, o sea, tiñes a verdad que non o teño man, pero tiñes esa información xa de antes. Sí, pero quero dicir, se tío comentaches con nós en algún momento, dixeches o nome desa persoa ou é simplemente que saibades que teño algo persoal cun comerciante da cidade, que é unha información un pouco... Eu penso que o máis normal sería que vos dixera o comerciante directamente. Claro. Claro. Digo por se escoitamos o nome en algún momento para saber que é el. Non sei se entre ti e Secho planeache descaleo nome ou que sexa. O que sabes é que nesta planta da cidade non hai comercio legal. Claro. Co cual, se o teu enemigo é un comerciante, está 100% asegurado que nesta planta non vai a estar. Ok. Miro cara a Cef e digolle, quizá poidamos encontrar a esa persoa. Non se sabe, te consultei trasfondo, non se sabe o nombre, porque a rapaza, a irmá pequena de Cef nunca quixo diciro porque consideraba moi peligroso decir ese nombre. Ok, entón é como ti sabes que hai alguén que foi contra a túa familia. Tipo maior, pelo blanco, Vale. apariencia aristocrática e fama de ser peligroso. Vale. Moi ben. Ok. Con manía de casar con rapazas pequenas. Ok. Pois, se ninguén se anima, Bernie pégalle un último chupito e levántase, vai cara ao ogro. Eu vou detrás de Bernie e dicirle, Bernie, alguén terá que poñer aquí a cordura. E vou contigo mentras tarareo por baixo, nos amor, é unha obsesión. A ver, a idea é dicirlle o contrasinal e invitar a este home a tomarse algo connosco. E así lle preguntamos o que precisemos. Ou era para acceder ao piso de arriba? Era para acceder, verdade? Sí. Acceder. Vale, pois entón... Non sabemos con quen temos que falar, pero alguén que controle, vaya. Ok. Vale, pois sí, eu xa sei o que vou facer. Vou colocarme como a carón do ogro, como de forma distraída, e facer o mítico de as amapolas amarelas son as que máis colocan, disque. O ogro mírache, resopla, dá un par de golpes co talón contra unhas tablas
Moi escandaloso todo. Ábrense as tablas, sepáranse. E tes ante vos unha escaleira que sube. Oh, Sale unha voluta de fume de tabaco cando se abre, un ambiente cargado, pero tedes a vos acceso ás escaleiras ao seguinte nivel. fago unha sinal aos compañeiros para que veñan, para que podan accedamos todos xuntos. E Chris colle a botella e vai. Ben feito, Chris. Pagamos Previsor. por ela, ou seja, haberá A que mí o que me acabalos. parece raro que soltara fora a botella, pero o que imos subindo as escaleiras, Cefa cercas a foro. Pero eu me quedo, eu vai subindo e me quedo un poquinho rezagado, subo de último as escaleiras, miro para Ogro e digo, mira, se en algún momento queredes darlle un pouco de estilo a estas contraxías que tedes, son bastante flojas, é verdad que eu mirei nas millores, Se algunha vez queredes facer algo decente e poder levar isto a outro nivel e ser un poquinho profesionais, avisádeme sin ningún tipo de problema, que vos fago aí un orzamento sin problema ningún e, joder, por lo menos darlle un poquinho de caché a isto, que parecedes, joder, pues un rollo moi cutre, E doulle así dúas palmadas no peito, así, e subo. Faltache deixarlle a túa tarxeta no bolsillo da camisa, sabes? Contéstache, durante toda a tua frase, mirache con aspecto desconcertado e ao final contéstache, Elbo escoita a frase, Elbo abre. Bueno, vexo que traballamos con recursos limitados. Bueno, non te preocupes, chaval, estás facendo moi ben. E tiro para arriba. Da que sobre o último, vedes como unha figura todavía máis pequena que un mediano, parece vos un gnomo, cerra a porta detrás de vos. Vale, eu digo, joder, aquí non hai ningún enteiro, me cago en tal. Veña, tiramos. Bernie, eu presto atención ao que vexo máis alo da porta e como está o sistema este, pero subo porque o meu interese é subir. Chades á seguinte planta, como vedes no mapa. A primeira planta onde estabades era a planta baixa, acabades de acceder agora á primeira planta, un espacio de lecer non moi distinto ao que acabas de deixar abaixo, pero menos animado. A xente aquí está máis centrada en facer negocios e incluso hai moita xente solitaria comendo unha cunca de caldo quente e pouco máis. Chris, aquí sí que unha desas figuras emo che sona de tela usado de informante no pasado e o resto de vos, pois, vedes eso, unha sala un pouco máis pequena, outro tabernero, outro ambiente, cunha xente menos festiva e máis en modo traballo ou en modo relax. Eu deixo facer a Chris porque sei que algunha vez sei que el ten algún contacto pola zona e, vamos, por todo o que se dixo antes, non? Entón, eu estou aí de músculo para vixiar que os intereses do escuro vayan na boa dirección e tamén para protexer os meus compañeiros. Moi ben, Bueno, o pois resto? eu vendo o ambiente da sala, tírome no primeiro asiento, butacón, silla o que toque, e fago unhas escalas aí na frauta. Moi ben. E estou intentando compoñer unha letra sobre Lucía, creo que nos vai a ser moi útil. Sobre Lucía, ogros, contraxinais que non pegan, un pouco facéndolle xa unha mostra do que lle podo ofrecer ao local. Moi ben. Comentario así moi apropiado da noite de bodas dun ogro e un mediano especialmente baixo. Vamos con Sí, Chris. seguramente se me ocurra algo por aí. Mentres Eu miro con- para... perdón. Digo, miro mentres para compañeros, Chris. vamos con Chris. Ok.
Pero Eso acaba, é. estás mirando para Chris. Non, e lle digo, Cris, algún destes é o teu coñecido? Non coñezo a nadie aquí. Ou Sí, como te decía, hai un dos emos situados máis nunha esquina, comendo unha cunca de caldo sin falar con ninguén. Ti usástelo de informante xa no pasado. Sabes que por unhas platas ten a lengua floxa. Sí, aquel dali. Que non sinalo, simplemente miro cos ollos. Ok. Eh. Cando dis emos, Master, dis emos ou é algún tipo de raza máxica do secho verso? No. Xente vestida de negro, ca capucha posta, cara ensombrecida e Ok. Así como a nós. guantes, Máis ou guantes, menos. guantes sin dedos e Uf, esa é dura, e así. Emos. Pois dígolle a Cris, cubroche as espaldas, cubroche as costas, simplemente mantéñome detrás del e vou. De acordo. Eu saquei unha libretiña e me escoitaba así tararear. Un ogro e un mediano fixeron unha empanada e aí anotando rollos. Chris vai directo cara á mesa. En plan, tranquilamente, pero sen pausa. Ponse ao carón desta persoa. Que tal va todo? Esta persoa fala contigo utilizando a xerga de ladrón. Entendo que ti tendo o trasfondo de ladrón eres capaz de seguilo, pero a xente que che rodea sin ese trasfondo, pois escoita, é capaz de pillar unha de cada 4 palabras, pero sin entender moi ben o contexto. Vais a voz. Non, sei un pouco máis discreto. Empezo a falar tamén se lenguaxe. Como vai o negocio? Vai ao grano, anda, dime que queres, canto menos tempo nos vexan xuntos, mellor. Levo tempo de parranda de aquí en Paralín. Non vin neste lugar hai moito tempo. Necesito saber que cambiou desde a última vez que nos vimos. Para empezar, as vosas cabezas teñen precio, non sei se o sabedes. Corren bastantes rumores sobre os paladíns do escuro e as vosas aventuras en outras cidades chamaron a atención dos gobernantes de aquí. Debería de ser prudente se subides a algo máis dentro da cidade. E ponche a man sobre a mesa, non boca arriba, pero pon a man sobre a mesa dunha forma que ti sabes que esa información espera que sea pagada. Vale. Todos tedes unhas 10 monedas de ouro, vale? Para que administredes ben os vosos recursos. Vale. Voy a apuntarlo. Onde o anotamos? No centro da ficha abaixo tedes aí PO, PP. Sí, donde o equipo. Ok. 10, correcto, si hasta aquí. Vale. Sí. O sea, contestolle que sí a esa man que pide cartos. No, esa man espera recibir cartos por esta información. Traballas Vale. suficiente nos baixos fondos como para entender a linguaxe non verbal. Nese caso, empezo non sei canto se paga, pero o prezo. Unha plata sabes que pode ser suficiente por isto. Unha plata. Ok. De acordo, pero que se fala de nós, do lume negro?
Do lume E das negro Feras do nada. Solpor. Fálase das feras do Solpor. Mm. 3 cidades derrocadas, 2 das cales as familias tiñan interese nelas, intereses económicos importantes. Digamos que, non sei se fizestes aposta ou non, pero cortastesles bastante o suministro de materias e cartos. Non están contentos con vos. De que bandas estamos a falar? Todas as que non somos ártaros. Oh, Bueno, me alegra sabelo. Eh, Os ártabros quérenvos mal por outra cousa. Empeza por eh, L e acaba por Ucía. Ese asunto. Simples rumores. A mí non mo tes que xustificar. Volvo a poñer a man esperando máis pago despois desta información. non, espera, eu estou a carón deles, porque dixen que ia como... Están falando o suficientemente baixo como para resultar íntimo. Vale. Creo que tampouco... Só entenderías Lucía. Claro. No, creo que Bernie tamén ten o sabes. trasfondo criminal, non? Sí, teño. Sí. Sí. Bueno. Non, espera, pois... Vale, pero se estades falando baixiño non vos escoito. Claro, estamos na mesma mesa ou ao carón da Salvo, Vale, sí. salvo que estés activamente intentando asexar, entón tiramos unha percepción. Se ti solo fostes acompañalo e estás prestando atención a que ninguén lles ataque, entón non estás atenta a esta conversa. Podería tirar a facer algunha rolada para ver se casualmente escoito o nome de Lucía neste contexto de hai problemas e tal. Sería complicado. Terías que sacar un 18 ou máis a percepción. Veña, ímolo intentar, polo menos. Para ver se hai diversión. Uf, non vai ser. Non, estás centrado no teu alrededor e en conseguir manter a xente alejada de Chris o tempo suficiente para esta conversa. Ok. De acordo, teremos cuidado. Por certo, sabes de algún lugar... bueno, a ver, dixéramos que tiñamos un lugar para nós, non? Sí, un lugar... Vostedes son os ojochos, sí. Un agocho, eso. Entón, digo, de acordo. Espero que nos volvamos a ver. Chris, por que volvíchedes? Le sonrío. Y me marcho dramáticamente. Buah, somos súper misteriosos. O Emo volve a poñer a capucha, volve a centrarse na súa cunca de caldo, 2 platas máis rico. Ben, teño algo de información. Parece que nos reunimos noutra mesa. Sí, entendo que sí. Ou tal. Sí, na mesa que está ben o mismo, o que quieras. Podelo facer incluso por telepatía se non o queres falar. Sí, vostedes telepatía entre todos. Oh, ostras, claro, sí. Sí. Pois por telepatía... Abre chat grupal. Temos un grupo de telescuro. telescuro. Sen abrir a boca os vou dicindo eso, que todas as familias menos a do... Os ártabros. Sí. Víronse afectados para mal coas nosas fruslerías. Pero os ártabros, miro directamente a Bernie, tamén pode que teñan algo de rencor polo de Lucía. Así que deberíamos, ao menos neste nivel, deberíamos ir con cuidado.
Eu doulle así un codazo a Berni e digo, joder, como alías, Berni, sí, señor. Tens que dar máis detalles para a canción, que isto vai ser un hit. Bernie revolve a cabeza porque non lembra exactamente que o que fixo mal, pero di se todas as familias nos queren mal, excepto quizá os ártabros, quitándome a min, claro, quizá poderíamos buscar unha alianza cos ártabros para colocalos no poder. E usalos para os nosos intereses. Quizá alguén da Casa dos Ártabros sexa especialmente afín aos intereses do escuro e do lume negro. De acordo, pero mentras tanto, miro directamente a Foro. Non deberías compoñer nada sobre Lucía. Xa estamos coartando a creatividade. Eu de verdade que con este grupo non podo, Sí. Joder. Nos vais a... Bueno, Vas nos buscar un problema. intentarei, Non. pero a inspiración chega cando chega, Cris. Eu vou intentar de verdade, Hai moitos temas dos que falar que non sean Lucía. Por agora, piñase usted. Quédanos ogro máis o mediano, macho. Sí. Non, pero eu digo, non, calade, Non todo o calade que un parece momento. amigo. Digo, non, é precisamente do de Lucía do que temos que falar. Non sei, non lembro exactamente o que pasou finalmente con esa rapaza. É unha época da miña vida que teño un pouco esquecida. Pero se o problema con Lucía é o único que nos separa de facer unha alianza cos ártabros, quizá deberíamos falar directamente como adultos e arranxalo. Estades seguros? Creo que era Adrián, ¿no? O pai de Lucía. Sí. Estades seguros que Adrián é un bo candidato porque tiñamos colaborado con algunhas asociacións que por aquí chamaban terroristas. Que o mellor eran máis afíns a darlle a volta a todo isto que poñer que cambiar un corrupto por outro. Xa estamos poñendo apelativos inxustos a todo o mundo, No, eso era o que dicían de nós. Eran o que dicían de nós, pero tamén por iso os ártabros tamén temos colaborado con eles, entón moi hostís a nós non serán. E son os máis legais deste lugar, así que... Bueno. Para min é cambiar un corrupto por outro. Pero bueno, podemos axitar un pouco o avispero. E todo o que caiga polo medio é palla que cortar. Podemos ir improvisando. E miro para Foro, que é moi afeito a improvisar. Cando miras para Foro... Espera un segundo, porque cando miras para Foro, acércase, ves como desde as súas costas se acercan tres figuras. Unha moi delgada e espigada, bótalle un brazo por detrás ao cuello nun xesto de extremada amizade, mentras os outros dous, claramente os seus guardaespaldas, se sitúan ás súas costas. Vedes como esta figura leva o símbolo dos ártabros na peiteira, como a marca da camiseta, e en un xesto, pois eso, de extrema confianza, co brazo alrededor do cuello do voso bardo. Dixo o tabernero que sabes algo de miña irmá. Que se algo a tua irmá. Eu quería che falar de outra cousa. No. Dame un segundo. Porque dámote a min. E notas como na man que ten ao redor do teu cuello, así colgando, acenos de maxia empezan a rodear o seu puño co calor do lume. Bueno, non nos poñemos tensos, aquí para falar a xente civilizada. Bernie... silla disponible para usted. Bernie érguese na cadeira e apoia os puños na mesa e dille ao rapaz este, o home este, quita as túas mans do meu bardo.
Eu son Adrián Junior. Lávate a boca antes de falar comigo. Ah, E ben, agora, pois entón é con vostede o que teño que falar. claro lle que sí, digo, empezas a lle digo, contar. Tedes unha falta de profesionalidade e de creatividade brutal. Isto vou a arranxar en un momentinho. Ti podes creer que tedes a xente facendo entrar aquí onde se corta o bacalao con semejantes frases. Que son as amapolas en regla? Que é isto, Dios? Joder. Iso é Fai unha unha tirada de contraxinal. persuasión. A ver cuán ben lle caes, foro. A ver, persuasión. Tolérache. Non parece que se haya posto extremadamente A ver, enemistado contigo. unha contrasinal como Dios manda. O sea, quero decir, o primeiro ten que rimar. Un rollo, que sei, de decembro a maio foi un frío no carallo, algo, joder, algo que tiña un mínimo de ritmo, algo tal. Ti parece normal, así é normal que non vos respeten nin Dios, joder. A ver, que pasou? Que pasou? Que queredes falar? Eu fago vos un bo prezo. Dou-vos unha serie de contrasinais que vos podes anotar cada semana ou cada tres... Bueno, iso o sistema xa vos apañades vos. Tedes aí Acabas un de chaval aí, decir que non un nos neno respeta bastante nadie. competente. E o calor que A ver, vertes no teu tampouco. peito é maior salindo do seu brazo. Acabas de decir que a miña familia non respeta a nadie. No. Eu só estou dicindo que tedes moito que mellorar no que ten que ver coa infraestructura a nivel interno. Sabes por que non había A ningún nivel... bardo neste bar? pola Por política que? antibardos. Sabes por qué? Porque non saben cando calar. Iso é racismo, para empezar. Se me permitides, Bernie intervén. Reláxase e apoia a man no machado que leva no... E di, Adrián Junior, a túa irmá faloume de ti. Igual. Xa podes empezar a falar se queres seguir tendo lengua na boca, meniña. E lle digo, falarei, pero quero falar con ela, con Lucía. Nos estamos a buscar ao seu último amante para saber onde está ela. Non sabedes onde está. Secuestrouna. Podes axudar co tema das contrasinais e O todo seu isto. último Ahora, con rollos amante. de tal, eu Está, aí xa, a ver, se queres busco, Eu se estás queres facendo busco... perder o tempo. A min o tabernero díxome que conseguiste esa contrasinal porque tiñades información da miña irmá. Agora hai dúas opcións de que vos salades con vida desta taberna. Dándome esa información ou mentir, porque só hai unha. Eu lle digo, a túa irmá e máis eu fomos boas amigas. Ora, chamalle así. A súa última amante, non sei se fun, porque era unha muller moi liberal. Acabas de chamar puta a Bernie, miña cuidado. irmá. Bernie, te estou tendo nunha fotanca. Ves Deixa-me como... Foro, a mí. Vamos a ver. o lume... A ver, Espera, Adrián Junior. un segundo. O lume ao rededor do teu peito cando Bernie expresa as palabras faiche 2 daños de lume ao arder con fiereza e ira por culpa das verbas de la... Vale, quiteime 2 puntos. Deberíamos falar con tranquilidade. Estas cosas non deben sair así. Tranquilo morreu Eu estou de cazando. acordo. Aquí Podemos... a min decídeme que sabe de xa de miña irmá ou empezan a chover hostias. Non sabemos nada. Bueno, nada tampouco. Bueno, nada tampouco. Eu ela e máis eu... Notas unha hostia no fígado. Hostia. Vale. Dos guardaespaldas, imagino. Sí, un dos guardaespaldas dache unha hostión no fígado, se te daños. Estamos entendendo por onde van aí o tema? Contesta Adrián Junior. A ver, non. Vamos O tempo das bromas acabouse. Falade o que sepades de miña irmá. Unha pregunta. Eu Bernie quere valorar a posibilidade... Non. Bernie fai o amago de sacar o machado, pero contense, porque quere chegar a unha alianza con esta xente. Non quere matalos a todos. E di,
Que queres saber? A túa irmá fai moito tempo que non a vexo. Igual que a nós. Entonces, Quizá Bueno, poderíamos axudar Temos un axudarnos. punto de encontro, aquí. Pero vamos a ver, de que conocedes a miña irmá? Última vez que Ela máis pregunto, eu fomos amantes, dígolle. como te chamas? Lavernia. Tires a última amante listada no seu diario. Non Donde está está ben ler o miña diario irmá? das rapaces. Iba a decir eu, isto está feo, Junior, isto está moi feo. E lle digo, non sei onde está. Como queres que cho diga? 19 dache, Bernie. Sí, E dame, tanto. sí. Non e tanto, porque teño unha armadura que me dá 18. Ah, Dache un bofetón. Non, Oh! non un puñetazo, sino un bofetón despectivo. De 4... Teño tempo a facer Faiche escudo de fe en Bernie. 8 daños. Oh, No, é unha bonus action, non unha reacción. Vale. Faiche 8 daños contundentes. Ok. Creo que estamos xa nun punto no que podemos deixarnos as tonterías. Agora, fala claro donde está a miña irmá porque tires a última amante listada no seu diario. Vale. Quero facer memoria para ver se teño algunha información na mente que poida pornos en mellores términos con estas persoas. fai meses que non estamos aquí. Sí, é certo, iso. O último que sabes, Acabamos Bernie, de chegar. o último que sabes é que ti abandonastes a Lucía cando vos decidistes dirixir hacia Témpano, é unha ruptura bastante reciente. E cando vos separastes, ela contouche que escoitara rumores dun artefacto moi poderoso oculto nas profundidades da cidade e, enamorada como estaba de ti, prometeuche que o toparía para que foses máis poderosa cando volveses. Ok. Dígolle aquí o amigo Adrian Jr. Como se chama este artefacto? Ou non mo dixo nunca? Díxoche que había escoitado rumores de poder e isto cuadra, ahora que unes cabos, co que che contou Chris, de unha fonte de poder máxica Claro. sobre a que a cidade está construída. Vale, dígolle a Adrián. En ese diario de Lucía dicía algo de ir en busca dun artefacto máxico. Porque é o único que sei. Por que iba a miña irmá a buscar artefactos máxicos? Dígolle, eu que sei, son acaso o guardián da túa irmá? guardián no, pero... Pero ti de que lado estás, home? O lume apágase xa, ahora que empezades a darlle respostas parece menos proclive aos ataques de ira e está interesado en... Vedes que a súa ira, as súas amenazas eran unha fachada que ocultaba a desesperación por atopar a súa irmá e ahora que por fin ten un pouco de información está claramente interesado. Ben, entón, cando foi a última vez que viron a súa irmá? Podemos axudar con eso. Pois unhas semanas antes do solsticio de inverno. Semanas antes. Eso fai meses. Eso fai meses. Tempo máis ou menos. Fai meses. Claro, Varios meses. Estábamos de viaxe por aquel entón, non? Entendo. Estamos chegando a tempo, non casi? Foi cando salistes para Témpano. Foi cando saímos para Témpano. Uh-huh. Eu, se temos a botella e os vasos, sirvolle algo de licor aquí ao amigo Adrian para parlamentar e lle indico que se sente a mesa connosco. Sentado á mesa se está. Ok, vale. Pois... Os guardaespaldas tamén? Non, os guardaespaldas ahora vedes que son máis de 2 e máis de 5 guardaespaldas rodeándoos protegendo ao primogénito da familia dos Sartors. Pois, mentres lle sirvo o licor, dígolle, Adrian,
non hai nada que eu e os meus compañeiros queramos máis que ser amigos da familia dos Ártaros. Dime como podemos axudarvos. Amigos, non sei se serades, pero como non traíades de volta a miña irmán, vivos non ides a aguantar moito. Estaría de ver. Mentres Acabaches a miña paciencia xa. as demais familias creo que están pasando por un mal momento. Peor que A vos. ver, Agora a ver, mismo sodes a maior familia, se non me equivoco, deste lugar, precisamente porque sodes independientes do exterior. A onde queres ir con eso? Que podemos seguir traballando xuntos, Que non, formar unha alianza. non estamos Eh, traballando xuntos. Isto, igual, estar fora desta cidade nublou os vosos sentidos, pero isto é unha amenaza. Se non traedes de volta a miña irmá, vou usar todos os recursos á man da familia dos Ártagros para acabar con vos, cos vosos ascendentes e cos vosos descendentes e eliminar os vosos apelidos dos libros de historia. Retírolle o vaso e lle digo, moi ben, noticia nova recibida. Agora lisca de aquí, buscaremos a túa irmá. Tira unha intimidación. Por favor, axudádeme deuses dos dados a facer que esta escena acabe favorablemente. Non, teño un 0. podo tirar para axudar? Podes. Podes axudalo, pero non tuvo moito éxito. Era unha intimidación. acabar Non moi- sei se sumas algo máis á intimidación. Non, cliquei intimidación. Non, cliquei interpretación. Espera. Sí, pero se sumas 0, sigue sendo as mismas tiradas, o sea que... Xa, vale, seguimos manter a tirada. Sí. Sí. E, foro, cando axudas a alguén, o que faz é darlle vantaxe na tirada, non tiras ti tamén. Sí, claro. Entón, Sacaría o 7 igualmente. Exacto, entre un 7 e un 4. Sí. Eh, Joder, pa un crítico natural que saco. non está intimidado, está desconcertado de que a súa intimidación non tivera resultado, non está acostumbrado a que alguén lle retrouque, sendo o herdeiro da familia dos Ártagros, e levántase en marcha, desconcertado pola vosa actitude, pero para nada intimidado. Eu levántome, antes de que se marche, vou a xunto e digo, Adrián, lembra que teño promesas que cumplir e moito que viaxar antes de poder dormir. Moito que viaxar antes de poder dormir. Me teñido así no peito, o sea, non ten ningún tipo de sentido. Pero vou dando así, en plan de todo digno, sabes? ¿Qué? Ok. Moi ben. Imos acabar a hostias aquí, estuve. Adrián, desconcertado por todo o que acaba de pasar, encóllese de hombros aos seus guardaespaldas. Como deixades que me toque este animal? E dalle un bofetón un dos guardaespaldas e vais. Vale. Claramente comento cosas. Non teño ni idea de onde está Lucía e non sei como imos atopada. De todas formas foi mellor do que pensei que iría. Non sei como aguantachedes tanto dun corrupto como paisano este. É que non sei, non xente certa. O Esta pobre chaval corrupción está é que preocupado viñamos a por aí. acabar. Hai que Bueno, ter que aliados caerá en ao seu debido para- tempo. Hai que A verdade é ter- Caerá que- ao seu debido tempo. Perdón. O sea, unha falta de estilo tal non pode ter cabida nun mundo racional normal. Sí, non é o membro da familia que mellor me cae, claramente. Bernie, a verdade é que empeza a estar un pouco preocupada por Lucía, coa que xa non lle une ningunha relación de amor, pero
que lle cae ben e ten aprezo pola rapaza. Non sabe moi ben non, compártelle a información a Cris e dille: Cris, mira, a miña, bueno, Lucía, o último que me dixo é que quería atopar algún tipo de trebello máxico no interior da cidade para regalarmo. Pero non sei nada máis. Crees que pode haber cousas así nas entrañas da cidade? Quizá deberíamos investigar mellor primeiro os lugares onde poidera estar. Os lugares onde soiades ir ou algo parecido. Quizá por ali encontremos algunha pista. Dixo solo Non a Cris. Bernie. Bueno, comparto telepáticamente. Estiven por trasfondo nunha especie de tienda curando heridas de xente a cambio de cartos. Quero facer memoria se me acorda de alguén que viñera ferido en busca dun obxecto. Fue una tirada de historia. Cago no demo. Ao final, nesta época, o buscar obxetos máxicos é un pouco como durante finales do 1700, principios do 1800, a fiebre do ouro, non? Entón, era común que recibise xente contando historias de que estaba buscando X ou Y obxecto máxico, pero unha cacofonía de incoherencias tal que non hai nada que veña a tua mente que digas, Steve, sóname que isto pode estar relacionado. A ver, fagamos un exercicio. Si nos foramos un artefacto máxico, onde nos esconderíamos? No Eu creo que centro esa é da a cidade, pregunta por. importante. Esa non é unha pregunta mala, realmente. Gracias, Cris, eu que estaba dicindo todo o tempo. Gracias, teño alguén que me apoie, sí, señor. Oi. E En doulle, contra- éncholle o chupiño a Cris. Tal como está estructurada a cidade, tal como conta a lenda, quizá no primeiro asentamento, ou baixo terra incluso, Baixo terra, Cris? usando a lógica, pero Estás suxerindo que a cidade non só medra para arriba? nalgún lugar haberá que agochar os mortos. En sentido. Se é un artefacto máxico poderoso, quizá poucos poidan acceder a ese lugar. Así que Cris, estás suxerindo, digamos, que busquemos o centro da cidade e que vayamos abaixo. Cal é o centro desta cidade? boa pregunta. O centro da cidade. A cidade- Sinalo na dirección na que está o centro, porque é algo bastante obvio. Quero decir, a cidade é un círculo relativamente Claro. perfecto. Creo que resulta bastante fácil intuir onde está o centro dun círculo sabendo a forma que ten desde arriba. Vale. Eu interrumpo esta liña de pensamento e lles digo: a ver, pode estar o artefacto que está buscando o que quería buscar Lucía, pode ser un que estivese nos orixes da cidade, que este agora soterrado ou o que sexa, ou pode ser que fose calquera outro. A pregunta é, tal sería o primeiro paso dunha rapaza que estivese buscando un artefacto así? Unha rapaza cos seus Buscar orixes, en- imagino que en- comprar información. Onde hai xente que poida saber disto? Aí tes o amigo de Cris, hostia. Oh. Vemos ao emo. Ao emo. O amo do caldo. Mm,
Ten nome o quizá teu amigo, teña Cris. Perdón. pola nosa seguridade, non? Quizá haxa algún tipo de... ti, Cef, a xente que viña de intentar buscar obxectos máxicos e que acababa pasando polo teu, non sei, Ujú. consultorio, non coñecería algún... Isto é unha pregunta que tamén lle fago a Secho, no sentido de a ver se la Bernia sabe algo disto. De alguén que teña información, digamos, un broker de información arqueolóxica, non? Unha especie de sabio da cidade que poida axudar. Sabes que Ou... a túa maior fonte de contactos provén de Tejeus. Oh! Como non se nos ocurriu antes? Tejeus, é certo. O meu mentor. Vale. Pode que teña unha idea. Xa sabedes que aprendín todo o que sei dun home da nobleza, Sir Tegeus Cromis. Quizá el saiba disto. Era un home moi leído. Foi o que De te ensinou coña. a ligar con rapazas importantes das familias baixos fondos. Nesta conversación telepática que estamos tendo, que nos venden de fora e somos unha mesa de xente calada bebendo, doulle un manotazo aquí o amigo Foro. Dígolle, non telepáticamente, Entendo que sí. senón que lle digo que non afondes niso, hostia. Estamos intentando aportar a este plan. Por engadirlles algo máis aos meus compañeiros, hecho, eu sabería onde atopar ou onde empezar a buscar a Sir Tejeus. Sabería, sí. Ok. E lle digo, pois poderíamos falar con el. Que tipo, Bernie, de artefacto falábamos que buscaba Lucía? Vendo, conocéndote, un arma, posiblemente, non? Te recordo. Falábamos moito disto, Lucía e máis eu, hecho. A Lucía e máis eu falábamos doutras cousas. Isto foi máis un intento desesperado de Lucía por reterche. Ao final, ela sabía que ti te ibas para buscar poder e na súa cabeza, se ela conseguía traerche poder, pois quedarías ao seu lado. Non é como se tivese información privilexiada ela, non? No. E buscase algo concreto. Era en plan, vou conseguir algo. Exacto. Vale. Pois digo, esa rapaza non tiña nin idea do que buscaba. A miña proposta sobre a mesa agora mesmo é ir a falar con Tejeus. Quizá a apóstola sepa algo da lenda de... Certo. Unha pregunta sobre a apóstola. É como a única apóstola do lume negro ou é como cadros intermedios do lume negro? A cabeza eclesiástica. Obviamente non é mandos intermedios, pero ao igual que no cristianismo hai máis dun apóstolo. Claro. O que pasa é que vos non entendi. sabedes cantos. Vale. Porque ao final, dende que sodes os paladíns do escuro, ides un pouco por libre. Apoiades vos no lume negro cando necesitades, pero... Somos o equipo A do lume negro. Sodes os escollidos. Prince. Moi ben, pois. É boa idea iso. A máis, Bernie é super fan da apóstola. Entón, di, sí, boa idea, Cris. Deberíamos preguntarlle a ela tamén. Sí. Unha pregunta. Teño acceso ao meu diaño ou ser que habita en mí? Si é o teu patrón, podes intentar falar con el, pero os patróns son seres caprichosos que non necesariamente van a contestar. Vale.
Pero Tamén podería podes falar intentar. con outra persoa, pero é moi difícil. Mentres non haya que falar co moucho este da tenda, o que queiras. Non, podemos comunicarnos con ela, podemos metela no chat. Podedes Metelo, darme bueno. un segundo off-roll que me estou mexando? Por Sí, favor? claro. Claro. Un minuto, un minuto solo. É que, Ok. O que Dalle, é que necesites. cando me estou mexando sou incapaz de facer outra cousa. Pensar incluído. Veño xa, Vale, pois nada, só por pareceme ben falar con Tejeus, pareceme ben falar coa apóstola. Iso sí, igual só por comentalo. Non é podemos ir ao noso agocho para facer todas estas cousas ou para falar coa apóstola. Non temos que falar nun bar coa líder da nosa. Xa podemos sair daqui. Si aquí non nos van dicir nada máis, penso. Seguro que non queremos miro cara o emo da sopa. Ujú. Non necesitamos nada máis de información aquí. Eu penso que el non vai saber máis. Porque el mismo transmitiuche que a xente dos ártabros estaba atrás de nós polo tema de Lucía. Tiña prezo, Cris, A as nosa nosas cabeza. cabezas. Sí. Ti crees que será razonable preguntarlle o teu contacto? Non sei hasta que punto Estou. terá... Volve foro de mexar. Foi mexar a unha parede da tabla. Da taberna. e de coller un xeo. De acordo, podo... Queres saber o prezo das nosas cabezas? O que... No, gustaríame saber si nos están buscando, o mellor o noso refuxio xa non é tan seguro. Si descubriron a ubicación. Porque se non estades moi seguros do refuxio, levamos meses fora. A granxa da miña familia está un pouco ás aforas, pero tamén debería estar abandonada. De acordo. Entendo que este señor no sabe cómo es, dónde está nuestro refugio, obviamente. Así que... No, pero eso sí, a lo mejor le suena de que nos estuvieron buscando. O sea, a nosa cabeza ten prezo e obviamente non nos estamos buscando. Ir ás aforas a unha preguntei máis granxa porque como- abandonada. Isto mellora por momentos, Va, quen vai ir ali? Ten sentido. No, si o digo por non dormir ao raso, o sea, espero que polo menos hai a cama, Cef. Non sei como encontraremos, pero tampouco é mala idea volver ao refuxio e se encontramos sorpresa ali, habrá que limpar. Sí. Bueno, eu creo que o fundamental é, bueno, que o teña po camiño por si acaso. Entón, Bueno. o vosso razonamento foi que vos están buscando, entón non é seguro o voso refuxio, pero si é segura a casa de onde saben que vive Cef. Saben que vive... bueno, Y claro. pero, Claro, bueno, claro. saben que... Non me teño En claro. teoría non se sabía que eu viña dali. Unha vez na cidade xa estaba ca máscara sempre. Non estou seguro se os descubriron ou non, pode ser, pero... Escoitade, teño unha Sí. idea. Eu non iría nin a noso agocho polo tema de que as outras familias o teñan vixiado. Eu non iría á casa de Cef, pero si sabemos que é unha familia que, aínda que está detrás de nós tamén, non nos vai matar inmediatamente, porque imos ir a pola súa filla. Ese alugamos, rentamos unha habitación aquí na taberna e falamos coa apóstola dende aí. Échame o pensamento, Bernie. Eu creo que é a mellor opción. Ok. É unha boa opción, sí. Pois facemos iso, porque aquí no salón principal tampouco estamos a facer moito. E unha vez falemos coa apóstola, igual podemos probar a opción de Sir Tejeus. Eu achégome ao taberneiro, a persoa que está rexentando, digamos, esta parte, este piso da casa dos ártabros, achégome e digolle: o patio da miña casa é particular, cando chove mollase como os demais, e lle chisco un ollo, pero un ollo moi exagerado.
continuando co tema desta taberna, a taberneira neste caso é unha fada apenas de un palmo de tamaño sobrevoando a barra que cando lle contas eso cunha voz moi aguda "Sabeu de educación especial". Falta de profesionalidade aquí, aínda que subas un piso nesa taberna, hai moi pouca seriedade aquí. Estou dicindo que necesitamos unhas habitacións para quedarnos hoxe aquí. Somos 4. Queredes A canto me sale a broma? Queredes 4 habitacións? Queredes unha habitación de 4 camas? Queredes compartir habitación con outros tipos? Eu creo que unha de 4 camas será suficiente. Ou 5 se bebo gato tamén. A taberneira saca un gato do mostrador. Habitación Exprime. privada de 4 camas, con baño ou sin baño? Con baño. Sí. Ula, non sabía que estaba aquí falando con ricos, Bueno, hai que manter un poquinho de clase. A broma vai vos costar 2 euros por noite. 2 euros por noite. Bueno, eso será unha broma, supoño. Tira unha persuasión. O sea, eu estou canseando o cupón de ter a frase perfecta para pedircha. Veña, claro que sí. 2 euros cada un ou 2 euros a habitación en total? A ver. Alenco A ver, é o único arréglame aí que un tes pouquiño. grande. Como? Alenco é o único que tes grande. Bueno, vamos a deixar algo para despois, non? Non che vou a contar todo de primeiras. Pero ao mellor podemos verlo. A ver, Ahora sí, podes temos facer- que comprometerte aquí conmigo a suscribir un curso de como se leva toda esta historia, porque se non eu, a mí se cortaseme todo o rollo, non te digo. Se non hai un mínimo de creatividade aquí, eu non funciono. Podo deixarche a habitación €1,5 a noite. A €1,5. Sí. Bueno, terá que vale, supoño que merecerá a pena, pero tamén traerá a cea incluída. E os churros para despois. Si queres unha habitación privada para ti, tamén podemos, Pero polo mesmo precio. Guiño, guiño. Codazo. Bueno, falamos despois dos chupitos. Se me convences, pois falámoslo. O meu turno acaba nunha hora. Perfecto. Nunha hora, se nos tens de comer e de beber, nunha hora estamos listos. Bueno, amiguinho, sí, pero a vaca polo que vale, paja. €1,5, non? €1,5. Comida, bebida e aloxamento. Quedamos así. No, habitación con camas. Como non? E baño. E a comida non vira incluída tamén. Que che Sí, costa poñer aí unhas cuncas de caldo. E os esclavos que che abaniquen tamén. Non, os esclavos tampouco. Bueno, veña, vai. 9,5 polas habitacións e pola cea, canto me pides? Depende do que comas. E que tedes? Menú cerrado, unha plata por persona. Bueno, veña, va. Non quero discutir máis, que hoxe foi un día complicado. A verdad que, bueno, eu todo o que sea por sacarmos o negocio adiante, sin problema ningún. Pois nada, Hai que consumir local. retírate en total 2 euros. Correcto. Comedes. Vou a mesa destes e debedesme 5 de plata cada un. Pero ya, que non sou Banco de España, Bernie, Ou, bueno, Banco de Irme. como estes, e pon 5 euros na mesa e pásallos. 5 platas serán. Eso, 5 euros, dicía eu. 5 euros. 5 platas, hostia, 5 platas. Poño 500 pesetas na mesa. Pesetas de Ilven. Veña.
As contas as facemos na habitación. Bueno, se me están rateando aquí. Imos xa para lo, que temos que unha sesión de espiritismo que facer. Eu pago tamén a... Temos que facer unha chamada. Unha videochamada grupal. No, O triste de todo isto é que vos pretendía joder pasta e fixen a conta perfecta. Pero bueno, iso ninguén o sabe. É que es moi bo coas palabras, pero non con números foros. Xa. Xa mo decía a miña nai. outra fada distinta á que vos atendeu guíavos a través das escaleiras a chave que porta pesa máis que ela e notase que vai sufrindo co peso. Subides un par de plantas máis, ascendendo a través da cidade polo interior da taberna e levavos a unha habitación non moi grande con unha litera a cada lado, un cofre para guardar as pertenencias no medio, un único cofre para todos e chamarlle porta sería generoso e máis unha especie de ventana grande que dá acceso a un váter. Ok. Podemos axudar a fada coa chave de camiño? Bueno, si queres ser caballeroso e quitarlle a man, pode ser. Quitar ya non é a palabra. Dixeches que a xenerosidade era rara de ver. Pero ti Imos si te empezar ofreces, cambiando ela Sí. Imos desconfía, empezar cambiando as cousas. pero acaba deixándoche levar a chave, si ti queres. Correcto, sí. A idea é Iso que a son Son 5 cobres menos iso, Estades na habitación, a fada daos as boas noites dunha forma un pouco peculiar. O check-out é ás 7 da mañá. E deixa vos intimidade. Bernie pecha a porta e dille a Cris: Cris, chama aí a Apóstola a ver que nos conta. De acordo. Tedes 25 palabras para mandar. Hostia. 25 palabras. Temos 25 palabras. Estamos fodidos, non era boa idea. Temos que contar. Para ti que como sean 25 palabras de foro non lle di nin buenas noites. Sí, foro ten prohibido falar. Foro ten prohibido. Xa estamos coartando a miña creatividade, eu así non podo. Que é o esencial que necesitamos saber? Sí, boa idea. Que é o que lle temos que preguntar? Artefacto máxico, Ilven, ¿dónde? Google. Pero iso vai nos dicir o paradeiro dun artefacto calquera que haxa no interior. Se é que sabe algo. Se sabe algo. O que teríamos que ver é ou se sabe algo de ela, de Lucía, ou do aparello. E si ten axentes por aquí, do lume negro. Contactos na cidade de Ilven. Eso é. Parece que estamos clicando no menú da Apóstola contactos, lume negro, cidade de Ilven. Estamos en un chat con opcións. É un chat, a muller fata esta é un chatbot. Pois veña, contactos, lume negro, Ilven. Vos diredes, son 25 palabras, cando estedes listos, enunciades. Claro, porque é unha vez por día ata 25 palabras. Exacto. Podemos facer máis preguntas, entón. Sí, podemos facer máis preguntas. Ela tamén vos ten que responder en 25 palabras. Eu preguntaría... Ela tamén vos responde en 25 palabras. Eu preguntaría se a historia fundacional de Ilven é certa. Que iso só ten que decir sí ou non.
E Vale. aí saberemos algo máis. Saberemos que esa é o Pero como artefacto, así? si é que... Ah, eu non estou moi convencido desa pregunta. No. Non sei que vai interpretar. A historia lenda Ilven verificación, por favor. Eu poría... Boas A primeira noites, pregu- porque, a primeira porque a pregunta pode educación Non, é importante. non, por iso non tens que falar ti. Boas No, noites, non. A educación é importante, ante todo. Dille o paxaro que foi mal educado con noso primeiro día. Claro, non, nada. Non nos E ti dixo queres ser ningún... como Moucho ese rastrero, non? Nós estamos aquí para cambiar as cousas. Isto é un telegrama. Cambiar as cousas aquí, no lume negro que se apañen. Non é conferencia, non é cuota, non é tarifa de conferencia. A ver, claramente, contactos Lume Negro, Ilven, isto vai dentro. E Eternamente tamén, tuyos, os paladines del sur. ya está, 20 palabras xa van ali. A ver, ten que ser un telegrama, pero tampouco tan corto. Podemos Sí, podemos entendo. decir onde podemos atopar contactos Ilven. Sí, onde? E si sabe algo dun artefacto máxico. A ver, pensade que se lle preguntamos, ela vai nos responder tamén en 25 palabras. Entón, aínda que consigamos encaixar 10 preguntas en 25 palabras, eso vai significar que só vais responder unha ou que vais responder moi pouco de cada unha. Entón, igual sí que é boa idea facer un par de preguntas e xa está, aínda que non gastemos as 20. Penso que o principal é eso, si sabe algo dun artefacto e si hai contactos ou soporte aquí do lume. Se hai, no, donde hai? Eso, Pois se nos di que hai, pero non sabemos donde, claro. estamos na mesma. A ver, se queredes, eu dicto. A ver, Se queredes, dicto. Penso que Chris está casi preparado xa. sí, onde can cales contactos negro en il. Eso penso que son unhas 10 palabras. Querida apóstola, coma. Toma. 5. Vicos foro. No, vivo oscuro. Un pouquinho de o señor oscuro, un pouco así para que nos entre no rollo. Xa van 5 palabras. Vale. Como? Pois eu se somos capaces de preguntarlle... A ver, eu penso que en 25 palabras podemos preguntarlle quen e onde son os contactos do Lume Escuro en Ilven, e a outra é onde... A historia fundacional de Ilven. Sabes algo do artefacto espérate. Perdón. Sábese algo do artefacto fundacional de Ilven. Vale, sérvenme. A ver que interpreta ela. Claro. Esos son 7, ¿no, Chris? Esos son 7. Sí. Correcto. 7. Sí. Algo máis? Sí. Sería... Donde buscamos contactos en Ilven? ¿Dónde encontramos? ¿Dónde encontrar? Sí. Onde encontrar son 6 contactos máis. Lume Negro Ilven. Ilven. Sí. Son cantas palabras? 8. Seis. Si incluímos lume negro, 8. Xa temos Entón 15, son pero, 15. pero que entre que nos contesta onde atopalos, quenes son, que sabe da Está aí. historia e do artefacto, xa se van as 25 palabras que ela pode dicir. Sí. Pois esas 15 lo. Si queredes cortar aí. Eu, por Deixamos min, ya foro despedirse con cariño. claro, Vicos, Saludos decimos nuestros nombres. nos dicimos o saúdo dos paladíns do escuro e do Lume Negro, que seguro que teñen algún saúdo así. Sinceramente, os paladines do oscuro. Escuramente. Escuramente. Escuramente paladín. Ponlle tamén saúdos a Voldam, porque debe de estar ali. Sí. Quedouse como guardaespaldas persoal da posta. Está facendo algún traballo side quest. Dalle, por min temos as Dalle. preguntas, sí. Vamos. Con Venga. 15 palabras estamos.
Adiante. Nárrame exactamente o que dis ao enviar a mensaxe. Onde Podes escribila no chat, Chris. No, que vale. podes narrala, non te rades. Vale. Ok. Onde podemos atopar contactos Lume Negro Ilven? Interrogación. Sábese algo do artefacto fundacional de Irven? Interrogación. Así, Así. canalizas o poder máxico a través da pedra de obsidiana incrustada na palma do teu man. Ca imaxe da apóstola na mente. Espera, a última cosa sai saúdos de foro. E antes molabas, sabes? Tardas un momento en recibir resposta. E escoitas na tua mente, e todo sabes gracias á conexión telepática. Estánse perdendo as formas. Nin ola, nin nada. Non queredes facer caso nunca. Este é Eu, o respecto que comanda a apóstola do lume negro. Non. Aí van moitas palabras, meus. Mais. Buscade ao apóstolo Tejeus Cromis na cidade. E está aí os contesta. Podes repetir o nome, que se cortou un chisquiño. Non, eu coñezo ben o nome, non te preocupes. É o meu mentor. Está dicindo que é un apóstolo do lume negro aquí. O mestre do ligoteo. Vale, perfecto. Que non, foro, que non é de ligar. Bueno, chámalle como queiras. Ou non nos a pelear ahora por iso. Bernie di. E non di nada do orbe, non? Isto foi todo o que nos Arte contesta con un tono bastante enfadado ante as formas do mensaxe recibido. Ok. Di Bernie. Perdón. Di Chris. No, era perdón. En plan, la frase perdón en voz alta porque... Vale, pois Bernie di, dá un puñetazo na parede e di, isto é dabondo, é o que precisaba, vayamos a Portejeus. Iremos xa mañán pola mañá, non? Que hora estamos? Sí, para haberá que dormir un pouquinho. Eh? Sí, haberá que dormir un Foro non pouquinho. tiña unha cousa máis que facer. Que hai que facer? Pagarlle en especias á fada da posada. Bueno, iso veremos como se tercia. Bueno, Está ben, durmamos. Estou cansa, verdade. vamos. Home, ti máis eu cobramos. O que Sí. me extraña é que aguantarde sin responderlle, pero bueno. Eu, de feito, cando me deu a bofetada, fixen isto que se fai nos concursos de bofetadas, que é aguantar como a postura, sabes? Como non deixarlo... Agarrarte a mesa. Claro. En plan para demostrarlle a miña forza e que non lle teño medo. Sí. Entón decides dormir nesta posada dos Ártabros. Nesta mesma habitación. En a habitación que hemos Moi ben. collido. Cef, siguesme debendo 5 de prata. Non, paguei chabaixo. Seguro. de Bernie. Perdón, Mira que falto. Conta, seremos primos pero non irmáns, Te lo Aquí é pago. polo que vale. Te lo pago, paguei Perfecto. xusto despois de Bernie. Así me gusta. Listo. Ahora sí que me vou dormir, ahora xa estou tranquilo. E dormimos. Moi ben. Entendo. Facedes guardias ou confiamos nos Ártabros? Confiamos. Sí, Eu me Primeira quito guardia. quito a armadura, por certo. Sí, pois senón non podes Claro. disfrutar dunha noite de son reparador. Eu fago primeira guardia. Se os demais non queren facer, solo é única. Espértame despois. O digo, e Cefo, non fagas o parvo. Veña, vamos a dormir.
Non, non, Cando foi a última vez que dormiche nunha cama? A ver, recapacita un pouco. ten Eu razón. sinálolle a ver pois aquela vez que derrocamos ao goberno de tal cidade, aí había Ah, é boas verdad. camas. É verdad, Bernie ten razón, pero dixo van xa por menos 2 meses, Sí. Facervos un favor, a ver, tampouco hai que ser vanidosos, pero unha cama, joder, tampouco sabes? Bernie xa está rezando as súas oracións ao escuro. Mítico, 4 esquiniñas ten a miña cama, 4 demos do Averno que aguardan. Eu sigo aí rematando unha copla que non me acaba de cadrar o rollo, algo que ten que ver co pau dun sacho e de cousas así, pero bueno, vou aí cavilando e É digo, dunha va, plaza de toros, non? sí, algo así. A noite envólvevos, cansados por todas as aventuras vividas e dormindo nunha cama por primeira vez en semanas. Fora. A través da cerradura, literalmente a través da cerradura, entra a figura pequena dunha fada. Hostia. Xa me estás liando. Pardo, vamos foder. Non escoitei nada. Pardo, vamos foder. Eu estou medio dormido e digo, a ver, déxame dormir, xa verá tempo para todo. Quenta fadas. E vais de novo pola olla da cerradura, sin máis drama. Perfecto. E eu sigo dormindo. Cef, Sí. estás dormindo e a tua mente vaga cos recordos, estar de volta por primeira vez en Ilven despois de tanto tempo. Os recordos conscientes empezan a mezclarse cos soños do subconsciente e tes visións moi vívidas da tua irmá. Solo que non é a tua irmá con vida, é unha mezcla entre a tua irmá e un espectro. E notas un corazón latendo que parece ubicar no peito da tua irmá cada vez que o corazón late, o peito da tua irmá espectral ilumínase de color vermello. Solo que, sabes isto que os soños, que pasan os soños, que estás vendo unha cousa, de repente estás vendo outra e non che parece raro, nin te sorprende. Xa non estás vendo a tua irmá, estás vendo a silueta da cidade de Ilven e o que parpadea co tono dun corazón de color vermello é o centro da cidade, o corazón da cidade. Unha última franxa do soño amósache unha cara, a cara dun noble de nariz aguileña, calvo, con gafas de media luna, unha sonrisa asquerosa, sobre cadáveres apilados de centos de rapazas, todas parecen tua irmá. E outro corazón que late un pouco máis arriba na cidade. O resto de vos, mentras dormides, tedes soños similares, non soñades que a irmán de Cef, pero si os vosos soños acaban derivando en unha figura cun corazón latendo e esa figura transformándose na silueta da cidade e ese corazón latendo no centro. Curadesvos por completo durante o soño reparador e amence un novo día. Bos días. Buenos días. E agora Días, quero Suárez. almorzar algo. Eh? Que haberá que almorzar algo. Ah, Sí, pero rapidiño.
A causa do escuro non espera máis tempo. Unha pregunta, Tamén a tua enerxía soñachedes pola algo, mañá, Berni. compañeiros? O que é, Cef? Soñachedes algo? Porque no meu caso... Bueno, soñar soño sempre. Outra cousa que me acorde, pero soñar soño sempre. Son así de creativo. A cabeza non Sí. para. Eu digo, soñei como todas as noites nun futuro maravilloso para un mundo baixo a égida do escuro e tamén extrañamente sobre unha rapaza e un corazón e algo así que tiña que ver coa cidade. Estamos Pero con Luciado Alter Berni. Bueno, lisquemos de aquí, estamos perdendo o tempo. Temos que encontrar a Tegeus. Unha muller. Eu soñei coa cidade de Ilven e un corazón. Podemoslle compartir o soño como se fora polo canal. Pois- Vídeo de WhatsApp. Podes mandar un reel se queredes polo canal. Claro, é como videollamada, claro, non é só audio. Claro, é conexión mental, por eso pregunto. Dice, sí, eu soñei algo así, non? Que dixeches, Ujú. ok. A parte final é o único que tedes en común, que é esa silueta da cidade con corazón latexando. O Nicolás teñen un punto solo, eu teño dous, non? Exacto. Podo ver Eu creo en que- que Perdón. Dalle. Podo ver, podo recordar en que parte da cidade estaba ese corazón, ese podo colocala no espazo dentro da cidade ou algo parecido. Se a silueta vertical da cidade fose un corpo humano, estaría onde está o corazón situado. De acordo. Os fixastes donde estaba o corazón? Sí, pero Coñecendo ben a cidade, sabemos, non? Onde, máis ou menos onde cadra. máis ou menos. A ver, eu creo que vos estáis emparanoiando un pouquiño, estamos un pouquiño sugestionados e sugestionadas co tema, pero lóxicamente teremos que ir a buscar o que nos dixo a apóstola. Non, Foro, non entendes. Quero dicir, sí, hai que ir a buscar o apóstolo, pero este pode ser un soño guiado polo escuro, unha forma de axudar os seus paladíns. De menuda forma, ¿no? Que fale como as persoas normales. Bueno, non se fala así do escuro. Bueno, Creo que o temos escuro me conceptos conoces, diferentes de hablar con non mo Deus. ten en conta. Non mo ten en conta, sabe que estou de broma. Pero Berni, vamos ver. onde encontraríamos a Tadeus? Quedaríanos de camiño? Sí, boa pregunta, Secho, cara... A idea é partir... Bueno, saberíamos chegar ata onde está Tegeus, non? Ou onde penso que podo atopalo. Sabes que o teu mentor é o home das mil caras, sabe mimetizarse para poder vivir na zona noble, sabe mimetizarse para vivir na zona pobre, e tendo sido o teu mentor, sabeslle os 3-4 agochos habituales donde ir buscalo ou como deixarlle unha mensaxe polo menos para que se reúna contigo. Vale, perfecto. Pois eu iría buscar, bueno, isto é o que lles digo os demais. Iría a probar no seu primeiro agocho se non está aí deixarlle unha para que nos busque no segundo agocho e ir para lá. Así cubrimos dous. Parece interesante. Logo, se non nos alonxamos moito, poderíamos ir ao corazón. Non, mellor, teño unha idea mellor. Ir cara ao escondite que teña máis preto de onde está o corazón e deixarlle aí unha nota, se non está, pois ir a buscar, ir a ver que é eso do corazón que hai que atopamos na localización do corazón. Parece perfecto. Está ben. Temos plan. Dille adeus a fada, Foro. No.
Eu, se nos vamos da taberna, se está a fada da noite, intento pasar totalmente desapercibido, de forma torpe, quizáis tropezándome con algunha cousa, o sea, intentando non chamar a atención e facendo todo o contrario, porque para estas cousas foro é moi de boquilla e bastante cagado. Traballan a turnos. Non está no turno de mañán Perfecto. o teu crash. Perfecto. Salides da taberna e comezades a callejear, entendo que seguindo este plan, ¿no? Subindo hacia a zona na que está o agocho de Tejeus. A cidade na verticalidade é inmensa, un mare magnum de rúas, pontes e casas salindo, cruzándose, un puzzle, un laberinto complicado de navegar. ¿Para qué describirlo? Si podemos verlo. Salides da protección dos dominios dos Ártabros e non sabedes se é paranoia vosa ou é realidade, pero notades ollos sobre vos. Queres tomar algunha precaución ou seguimos avanzando hacia o noso destino? Chris quiere saber si hay alguien realmente viéndole o son las voces y los sonidos que siempre le confunden. Quiere saber si hay alguien realmente mirándole. Tira unha percepción. Perfecto. Estás seguro de que non son as voces? Non estás seguro de que sea real, que está sendo observado? Tes esa sensación inquieta, pero sabes cando albiscas algo polo rabillo do ollo, pero cando miras non hai nada? Pois así é como estás vivindo ti. Enxiña. No. Bernie, pode Ten ser cuidado. que nos sigan cara ao gocho. É conveniente ou... Bueno, penso que Tegeus non a ter problema con a xente deste nivel. Non, pero non é tampouco cuestión de revelar o seu agocho. Penso que é unha cousa que sería guai facer. Sería pero non sei como, así que da igual. Tenderlles unha emboscada, que non sea... alguén ten algunha idea de... Comento así en voz baixa. Que podemos facer para facer sair a estes aos que nos están a seguir? Podemos o buscar no- a... Dalle Se fora. me ocurren un par de ideas, pero creo que no son las mejores. Veña, Cris, ti sempre tes moi boas ideas. Comenta. No. Llamaríamos máis atención. Mais. A estas alturas Bernie xa vai coa lava, é dicir, non a leva pendurada das costas. Podemos buscar unha praza, separarnos, dar a volta a unha casa e acabar de frente para vernos as costas. 2 e 2. Bueno, pareceme ben. Sempre que Non non me haya parece mala idea. unha casa nova no medio. Eh, Ese risco que hai. Estou tendo en conta que estamos falando entre nós, pero Telepáticamente, claro. telepáticamente mirando sempre cara a algún lado. E andando disimulando pola miña parte. Sí, vamos, eu vou intentar ver tamén se podo intentalo, non secho se percibo a alguén a noso alrededor. Ajá. Ahora que a paranoia de Chris se está extendendo, pode ser. Perfecto, a paranoia é o punto forte. Nada. Bueno, eu vou tirar tamén percepción, se os parece. Agora que puede ser divertidos, así que... Algún dado tiña que ser bo.
Eh, Foro, ti estás seguro de que non é paranoia de Chris. Cando te Por esta giras, vez. ves como unha figura de repente se sorprende do teu giro e colle un periódico e fai como que o lee moi rápido. Vale, eu empezaba a berrar, a ver, deixa de facer o parvo xa. Que hostias pasa aquí? Veño, ven pa Dirígeste, fora. Deixa de dirígeste facer o hacia él. parvo. Sí. Empeza a retroceder cas mans en alto, en plan tranquilizando a situación, pero retrocedendo con paso seguro hacia unha boca calle. Vou para el. Vou para el e digo, a ver, que pasa? Vai vos conducindo hacia un callejón no seu retroceso. Podo interceptalo antes, aproveitando velocidade máis. Podes botar a correr hacia él e desencadenamos iniciativas. Eu quero facer unha cosa. Se viene. Quero desaparecer de detrás de todo, aparecer detrás del con Mr. Step. Se desea querer empezar a empregar poderes, desencadenamos iniciativas. Ok, sí. Eu saco un machado, ese é o meu poder. Un machado de man. Deixamos o Mr. Step que será máis rápido que a min. A ver, vamos a ver. Aparezo detrás, en plan... Bueno, Espera, eu estou lembrando como era isto. Espera. Moi ben. Entón, lanzados vosos tokens, vos estabades E vendo... eso país? Vos estabas... Colle, arrastrando a personaxe cara ao mapa. Eso desencadena varias preguntas. ¿Dónde está a personas? Sabes a persona... no menú da dereita, onde ahora tes todo o chat, sabes que arriba Sí. podes ir ao diario, onde ves... Sí. Onde podes abrir a tus objetos. En vez de Vale, o abrirla, que fixen foi... arrastra hacia o mapa. Vale. O que pasa é que son así un pouco especial e non lle puxen imaxe. Pero Entón, co nome da Bondo. o emoticono este do Messenger subeu. Ah, vale. Disculpade. Guapísimo. Nah, non. non Está pasa nada. perfecto. Cale a boca calle, Secho. Vos estabades por esta Entramos rúa, por aquí. vos estabades por esta rúa Vale. e él Sí. estaba retrocedendo para meterse por este callejón. Entón, Ok. o bardo e primeiro, dache tempo a subirlle unha imaxe se queres, Vale, a ver, isto fais así. E onde subo a imaxe, perdona? Envío. Bio Espera. en info. No, na Editar. en Aquí editar, está. exacto. Aquí está. Das de editar e Aquí subes está. a imaxe. En token predeterminado, ¿no? O en avatar. No, en avatar. En avatar, vale. Estoy por aquí algo. Se non tes nada en token, o de avatar infiere o mismo. Entón, Debería ter, porque antes de unha imaxe, pero... Ya está. Así que dame un segundo. vale, o resto Perdón. podes vos colocar, nada. O resto podes vos colocar por onde andaríades durante esta situación. Se queredes estar máis cerca do inimigo, se non. De acordo. Intuyo que o Mr. Step desencadena a iniciativa, por Exacto. tanto eu xa estaría aquí. No, que desencadena... O sea, se todos ides a querer facer cousas, desencadenamos as iniciativas e vemos como respondedes todos. Entón, así, Vale. exacto. Entón, aí. Aquí. Aquí. Joder, super ágil, Vale, ahora sí. Perfecto. Estou, disculpade. Nada, tira iniciativa cando podas. Vale, ahora mismo. O token seleccionado. Co token seleccionado, sí. Non. Aí estamos. Perfecto. Estades vendo como Foro identifica a ese perseguidor que estaba descendo e se dirixe cara a él para reclamarlle que te deixes de acercar a él, que ainda estades
un pouco separados. Acércase a cara a él para pedirlle explicacións e nese Sais momento dicindo un que che fixen a ti gilipollas, sabes? Un rollo así. el pasa de estar a la defensiva a querer reaccionar ao mesmo tempo que todos vos ledes as súas intencións e desencadenase o combate. Bernie, Ok, penso que estou a distancia... Espera. Sí, podo colocarme al lado del con 30 pés. Vale. Pois vou canda el, como en movimento. Espera, seleccionar, mover, aí. Pan. E intento darlle un golpe non letal coa miña alabarda. adiante. Ok. Fagolle un ataque de alabarda. Teño dous ataques. Este é o primeiro. Hostia, vale. Tes 3 ataques. 3 ataques. Sí, porque tes teño arma forlap, de... ¿no? Exacto. Sí, sí, efectivamente. Pois Das, este é o primeiro. Vou con todos directamente. daslle o primeiro ostión. Non é capaz de defenderse de ti, non entendeu por onde estaban chovendo. Co 15 tamén lle das. Ok. Este segundo golpe é un golpe normal. E lle fago 7 dañiños aí, máis. 7 daños máis. E o outro golpe é un golpe que fai un D4, vale? Non é un golpe Exacto. normal, porque é como que lle dou coa parte roma da arma. Entón, o ataque vou non facer normal. Aí Impactas de está. novo. Vale, e Nada o mal. dano é 2 máis a miña forza que é 3, se non me equivoco. É 2 polo que estou vendo aquí. Ah, vale, 2. 4, non? Sí. Ou suma o bono tamén. No, solo se suma Vale. a forza. Pois 4 e 7 11 e 11 22 de dano. Págolle. Vedes como Bernie entra en modo mini pimer, vai correndo hacia o tío que vos estaba mirando, que aínda non vos fixo nada, pero decidiste desmayar nel, e cas partes romas da alabarda empeza a enchelo de hostias. E dice, fala, fala. Contesta yo o meu compañeiro, pero non quixo falar. Estou lle dando de hostias. Foro, é o teu turno. Plan Jackie Chan. O meu turno. Vale. Eu vou intentar dormilo. Claro que podes. Non sei cantos puntos de golpe lle quedan, pero bueno. No, vou utilizar mellor non topo isto. Porque pode ser que non o teña. Non pillei o tema da risa mortal de Tasha. Non, pillaste a corona. Creo que non, verdad? Bueno, pues entón vou intentar dormilo. Adiante, tira os dados de 6. Si dou aquí... No. Sí, casteo nivel 1. 22. No, non é así, verdad? Sí, sí, é así, é así. Vale, perdón. Sacas a túa flauta, empezas a tocar unha nana melodiosa, imbuída co poder do arcano, pero desafortunadamente quedan máis de 22 puntos de vida. E, inda que estás somnoliento, resiste o teu poder. Non é duro de pelar. Algo máis, Foro? Vale. No, non vou gastar a reacción en nada. Bueno, perdón, a bonus en nada. No. Que hasta aí ou queres separar da liorta? Sí, voume ir aquí. Moi ben. Chismes, sí. Listo. Chris? Vendo a rápida reacción dos meus compañeiros, por un momento parece que vai facer o seu truco de desaparecer e aparecer detrás.
pero o que dase conta da súa... de que, bueno, o temos aí. Así que vai facer unha mano... Vedes como unha mano esquelética vai aparecer al lado del. Vaille tocar. Se te daslle. E fagolle ese dano. Vedes como Chris succiona energía vital do voso inimigo, dándolle un escalofrío. Pero resiste todavía. Algo máis, Chris? Algo máis? No. Zef. Vale. Dame para poñerme detrás. De sobra. Ou... Sí, hombre, sí. Sí, pero non sei si genero oportunidade ao pasar detrás del. No, non generas. Mentras non salas a súa área de amenaza. Póñome detrás del. Fas parkour contra esa parede. Vale. Antes de que actúes, ao chegar ás súas espaldas, ves como os seus amigos estaban esperando para emboscarvos a vos neste callejón. Ves Esto vai ser divertido. 4 criaturas máis esperando para emboscarvos, pero fostedes máis ágiles. Van facer falta máis. E ahora sí, é o teu turno, ahora estás hacia aí, vistes eso, os teus compañeiros todavía non son conscientes do que vos enfrentades. Podolles avisar antes de atacar? Tes telepatía, podes, como si queres, narrarles un conto mentras peleas. Pásolle esa visión de que hai 4 máis. Non sei se eles dalles tempo a contestarme. Tes telepatía, podes falar con fluidez durante o combate. Queredes deixalo con vida ou acabamos con el? Eu lle digo telepáticamente, só precisamos que poida falar un. Correcto. De acordo. Vale. Ráfaga de golpes. Non sei como tiralo. Primeiro tira os 2 ataques normales e despois decides que queres facer cabonos. Estaría en... No centro da ficha tes os ataques. Sí. Si fas clic sobre o ataque, xa che lanza o dado. Sí, pero me parece que non o teño configurado. O ataque normal, si. Bueno, si, digo si moi rápido. Si non... Sáleme un máis, nada máis. Un segundo. Un segundo, non. Ataque desarmado. Atacas por... Tes máis destreza que forza, verdad? Teño 16 contra 11. 6 máis 10. Listo, xa tes aí un ataque desarmado. Se fas clic sobre el, tiras. Vale. 23 impacta. Ahora si fas clic sobre onde pon ataque desarmado no chat, lanzas o daño. Perfecto, vas co primer bofetón, píllalo pola espalda, ¡pa! Daslle un bofetón que o deixa un pouco lele, 4 daños, e quedache outro ataque. Idéntico, ¿no? Outra vez, sí. Esta vez decides darlle na nuca, a ver se o desnucas, valga a redundancia, e píllalo bastante ben.
Volves a clicar sobre o daño e xa sale. Carai. Carallo. Pregúntase que estar facendo... Ti de que ves sendo? E Mentres. agora queda xa bonus que podes usar un ataque normal ou podes gastar un punto de ki para facer o flurry, que son 2 ataques. Como o vexo máis ou menos de... Home, entre ti o Chris e a Bernie, mallaste de Snell, pero o tío ainda está aguantando. Podo... Sabes? Sí. Dime. Podes? Podo empuxalo cara ao centro dos compañeiros. Poderías ter usado Ahora xa non. un dos teus ataques normales para empuxalo, sí. Agora xa non, porque xa gastaste os dous en impactar. Pois doulle unha normal máis, porque está... Bueno, está aguantando, pero máis ou menos, non? A ver, mallaste de Snell, pero ainda sabes que aguanta un par de bofetóns máis fijo. Eu teñolle algo máis de pinta de... comparación cos outros, de deixalo para falar. Volvo o terceiro é un ataque normal tamén. Moi ben, daslle tamén. E 5 máis. Vedes como Cef, non querendo quedarse atrás despois do despliegue de ataques de Bernie, malla tamén no pobre señor que só pasaba por aí. E o seu turno. Pero que os fixen, fillos de puta? A min, compañeiros, están mallándome. Saca unha espada roma gastada de tanto uso e intenta darlle un par de golpes a Bernie. Mala sorte, amigo. Eu intento máis forte a próxima vez. Pero despois de todas esas hostias está un pouco groggy e non o consigue. Os compañeiros de abaixo, dous acércanse correndo hacia Cef. O primeiro con 22 creo que che dá, non? Sí. Sí, Pois 3 daños, increíbles 3 daños. Ves como unha cimitarra roma gastada che dá por detrás sin moito esforzo. O segundo que se acercou contra ti tamén intenta pegarche, visto que pareces fácil, pero fracasa miserablemente. A cimitarra engánchaselle nunha pedra no chan, partindo a punta e facendo aínda máis inservible. E os dous que están atrás disparan as súas pequenas ballestas contra ti tamén. A primeira falla miserablemente e a segunda con un 17. Con un 17 dame, teño 14. Pero tiña proyectil, non? Sí, é un A proyectil. reacción do proyectil. Podes gastar a reacción en eso si queres. Ujú. Tira un dado de 10. Era barra roll, non? Sí. Perfecto. Venche o virote voando hacia a túa cara. Cóllelo cunha man. E agora podes gastar un punto de ki para lanzarlo de volta a quen che tirou. Se nunca Vale, funciona. lanzo yo de volta. Vale. Sumas o mismo que cun ataque desarmado, o sea que podes clicar aí. Que desarmado. Desafortunadamente fallas o teu lanzamento. Vaite gastando este aquí, que solo tes 6. E xa levas un. Xa está. Sí. Vedes eso, vos vedes como ven un virote voando, Cef collo ao vuelo e sin esforzo
lanzo de volta ca mesma forza que se fose unha ballesta. Non vedes como acaba, pero non parece que moi ben porque Zed protesta incómodo. Bernie. Moi ben, eu vou dar un paso ao frente para colocarme máis... Bueno, en realidade podo atacarlle desde aquí. Vale, nada, teño a arma de alcance. Perfecto. Sí. Voulle dicir ao parvo que falou, voulle dicir, nós somos os que facemos as preguntas, porque el dixo, por que me estades a pegar? Vale, pois eso é o que lle... E a outro vou no atacar, vou atacar o que teño cara ao sur no mapa. Vale. Está atacando a Cef. Doulle. Si, homes, con esas tiradas que Vale. le das. Vale, pois é un ataque e teño como unha das miñas maniobras, un punto de un dado de superioridade, provocación, vale? O sea, ataque de provocación, que cando impacto, gastando un dado de superioridade, ten que superar unha rolada de como se chama, de salvación, de sabiduría para non ser provocado. Que sacou? Un 13. Tiña que superar 14, que é a miña clase de dificultade de maniobras. Pois está incitado a atacarche. Vale, a partir de agora, el se ataca a outra persoa que non sexa mí, ten desvantaxe, vale? Eso é o que fai a provocar. E agora tiro co dano, vale? Para ver canto lle fago. Fagolle 10, pero como gastei o dado de superioridade, sumo un de 8, que é ese dado, o dano que lle fago. 6. Así que lle fago 16 con este primeiro ataque. Vedes como Bernie lanza o seu ataque contra este pequeno bandido e di, ataca a min se te atreves, fillo de puta. Pero está yo dicindo un cadáver ensartado sobre a súa alabarda. Vamos, atácame. Non hai huevos. No, claro que non hai huevos, porque xa está morto. Bernie xa está morto. É o meu segundo ataque. Vai ir contra o parvo que estaba a espiarnos, ou que estaba intentando conducirnos aí ao combate, non? E lle fago 12 de dano. ¡Bum! Un segundo. 13, eu non supera. Claro, pode ser que non lle dea. Recordadeo. É dano non letal. Estou intentando deixalo inconsciente. No, ao que vos espiaba non consigues darlle con un 13. Vale. E me queda o segundo ataque, o ataque coa parte roma da arma, que é un ataque máis. É a miña acción. E alá vou. Pon... Hombre, un 20 dalle, sí. 7 de dano, fagolle. No, tens que tirar un dado de 4, non un dado de 10. Certo, perdón. Boa. 3 daños fácil. Curmán! Matastes ao meu curmán, cabrón! Eu só non che quería roubar! Digo os demais. Grito os demais. Estes parvos só queren roubarnos, matádeos a todos. Foro, o teu turno. Vale, pois eu vou intentar non gastar moita cousa. Voulle tirar un Vicious Mockery ao daqui atrás, o de que está detrás de Cef. Vou tirar. Adiante. Necesito que o acompañes dun insulto. Espabilao, antes molabas. ¡No! ¡Sigo molando! Idiota, chaval. Vale, y... Nada, aquí se está o daño, ¿no? Supoño, eses tres. Sí, daño feito e dá desventaja ao seguinte ataque. Sí, y como acción bonus voulle tirar inspiración bárdica a Cef. Ok.
Inspiro. E isto se fai clicando en Bardic Inspiration, non o vexo. Non fai falta que cliques en nada. Acórdate de baixarte Vale, vale, no, perfecto, pois entón xa está. no medio da ficha dereita Isto. que tes o contador de cantas tes, baixate un e listo. Vale, que deberá ter... Tes 4 e ahora debería Aquí, vale, sí. Ahora teño tres, correcto. Pero inspiro, que piropo lle botas para que este a tope? Cef, a nos non rouba nin Dios. Mallos aí. Cef, as palabras do bardo imbúenche de enerxía. Cando ti queiras nos próximos 10 minutos, podes sumar un dado de 8, se non recordo mal, a calquera ataque, Sí, de 8, sí. a calquera salvación ou a calquera habilidade que tires. Pero creo que tens que declarar antes de tirar antes de rolear o de 20, ¿no? Eso é así. Chris? Vale. Sempre me lío con isto. Eu podo facer un feitizo e un truco no mesmo turno se un acción e bonus acción, verdade? Si con Se unha non son- bonus action ti faz calquer tipo de conjuro, sea cantrip ou sea feitizo de nivel, como acción non podes usar un feitizo de nivel. Vale. Ou seja, podo facer un feitizo e un cantrip sempre que non señan as dous accións. Exacto. Vale. Perfecto. Nese caso Chris vai usar Misty Step, que coa súa bonus, e vaise poñer aquí, que lle dá o movimento para ponerse aquí. Vendo a estes dous parvos que están aí colocados, ben colocadiños, ademais, vai usar o Eldritch Blast, que a nivel 5 son 2 rayos. Exacto. Un. A que lle tiras os dous ao mismo ou un a cada? Un a cada un. É Adiante. unha advertencia, basicamente. Moi ben. Non vos metades no medio. Tira o daño. A ver que tal sale a advertencia. Parece que van quedar fritos. 6-1 e 8. Moi ben. Vale. Unha Lucho con cousa. el Drispa. Unha cousa, vanse 10 pés cara atrás. Ok. Pola Pola onda expansiva. Sí. polo Repelling Blast, creo que Este non se pode ir máis para atrás porque se está a súa espalda contra a parede, empótralo ainda máis, e este sí, lánzalo contra a parede ca forza do teu disparo. Aí queda a miña advertencia, en plan. Cuidadito. É o teu turno. Vale, entonces quédanos claro que nos querían roubar nada máis, ¿no? De momento. Esa é a impresión que deron, pero poden ter motivos ulteriores. Pois nada, vou atacar no... Como está? Todavía resiste, no? O tipo da banda na cabeza. Quero decir, xa lle choveron algunhas hostias máis, pero parece máis resistente que os outros. Está aguantando contra 4 paladíns do escuro, é un tío duro de roer. Ten mérito. Hai que reclutalo. Pois iba a mallar sin piedad nel. Se eu quero ¡Buah, qué boa idea! Que boa idea o de reclutalo. Ir reclutando. Hai que ter minions na cidade. Hai que pasar a boa nova do escuro, que vai chegar cara aquí. Pois nada, entonces pego yo de atrás. Adiante. Se teño telepatía con Foro, penso que o quere reclutar, pego yo de atrás. 24 dase. Vai tirada, se está sacando. Joder. E agora, Xa choraremos por elas. Non se preocupedes. Non o dudo. a inspiración era no de pegarlle ou no daño? Non de pegarlle.
Non de pegarlle. Pero este lle destes. Sí, xa, xa. 4 dañiños. Quedache outro ataque máis. Outro segundo. Este sí que vou usar a inspiración. Vale. Hai un de 8. Tiro de antes, non? Primeiro tiro de ataque, sí. O ataque. Bah, son... Xa non vai falta que tires a inspiración, gastástela, pero daslle de sobra. Sí. Tira de novo o daño. Usando a inspiración, digolle, falle caso o meu amigo Bardo. O roubar vais a acabar. E estás dicindo novamente a un cadáver tirado no chan. Quedache a acción adicional que podes só dar un puñetazo máis ou podes utilizar gastando algo de aquí para un flurry. Uso movimento. Podo usar movimento, non? En vez de... Podes usar movimento cando caia así. Pero aí sí que será ataque de oportunidade, non? Se se separa do enemigo, sí. Bueno, pues nada, damoslle un toque máis entonces o de diante. Adiante. 11 non lle das. Desafortunadamente. Daslle, pero das na súa armadura cutre de todo de piel. Pois tes mala suerte e daslle nun parche de piel que ainda está enteiro. E vai el. Vendo como matastes ao seu primo e ao seu irmán. Curmán, irmán, no! Pagaredes por esto, fillos de puta! Lanza unha bomba de fume. Por un momento embúese de... rodeavos de fume ao estilo Batman e védelo correr por aquí como unha rata colándose por un pequeno resquicio entre dúas tablas e estos dous completamente intimidados polo Eldritch Blast de Chris sígueno tamén, desaparecen das vosas vistas, salvo que quirades darlle persecución, escaparon de vos como ratas. ¿Alguén por aí? Eu non vou Bueno. perseguilos. No, para quentar está ben, non? Non estaba un poquinho xa agarrotado ahora pola Non, mañá, espera. pero... Espera, non os persigo, pero sí que lles grito mentres se afastan. E lembrade, os paladíns do escuro están aquí para traer a orde a esta cidade. Levade a palabra, o escuro virá. Que nos están buscando. Vale, pero hai que darlle impresión a quen nos busca de que non temos Sí. medo, de que imos comernos as persoas que tratan de ir contra nós. Estou totalmente de acordo. Segundo la moción con violencia. Bueno. Esta vez non eran as voces. Unha pena, porque o chaval ese tiña madeira, O sea, Sí, a verdade. tivo o atrevimento de meterse con nós, iso é bastante. Para mí, E por lo menos, é algo que agradece. E aguantou un par de hostias, tería sido un bo reclutamento. Pero probablemente Bueno. o seu corazón non era suficientemente escuro. Quen sabe, o mellor no futuro pode facer algún traballo. Palabra O escuro de dirá. corazóns teremos... Non creo que teña traballo moita que gana de facer. colaborar despois do que lle matamos. Non. A ese Bueno. teremos que matalo outro día. Os camiños do escuro son inescrutables, compañeiros. Polo de agora fai ben levando a paz. Isto é como en Piratas do Caribe, non? Que a Perla Negra sempre deixaba algún supervivente para que se falar. Moi ben, paladíns do escuro. Que queredes facer despois deste encontro? Pois Ir a ver, seguimos no seu camiño, non? sí, a cara o agocho de Tegeus Cromis que estea máis próximo á localización que vimos no soño. Continuades avanzando polas rúas estreitas da cidade
ascendendo cada vez máis. Aqueles de vos que tedes vertixe, pasadelo mal, porque de vez en cando as rúas non son máis que 4 tablas clavadas no extremo dunha casa, colgando ao vacío da verticalidade da cidade. E a vosa compañeira Bernie vai vos guiando hacia onde ela lembra que estaba un dos agochos do seu mentor. Fai unha tirada dun dado de 100, Bernie, a ver si está en este agocho ou non. Veamos. 96, veña, ten que estar. Hostia. Que madriña. A chave está donde sempre, debaixo do felpudo. Abres a porta. Notas un clic. E daste conta de que te esquecestes de desactivar as trampas da entrada. ¡No! Necesito que todos tiredes unha salvación de destreza. Bueno. De dificultade de 16. Hostia, joder, como vamos cos tiradas. Así me gusta, gastas ahora, antes de que chegue o monstruo final. Joder. Non, non. Ah, merda, puto Tegeus. Cef, Creo que aquí. aí estás. Imos comer todos hostias. O chan cede ante os vosos pés. Foro está ágil para apartarse. O resto de vos caedes por unha rampa. Ata o chan non sufrides daño, pero a porta cérrase da rampa rapidamente. E dende arriba vedes unhas rejas e unha cara sonriente. Bueno. Que me trouxo o gato por aquí? Pasa, rapaz, pasa, dirixíndose Foro. Eu paso e digo, a ver, deixa de facer o parvo subir aquí, veño. Non temos todo o día para andar a xogar os tobogáns. Bota unha corda. Con man de mago, a figura que está aí dentro cerra a porta unha vez entras Foro. Estos son os paladíns do escuro. Bueno. Vaya puta mierda. Bueno, sabes que aquí hai clases para todo, Estamos os titulares e, bueno, e o resto, ¿no? Sácanos de aquí, hos. Pero Seguimos a ligar a Bernie, o qué? os paladíns do escuro non sabe de salir de aí. Bernie. E o berro, deixa de facer o parvo subide, joder. Estamos quedando aquí como uns chepudos. Hai algunha forma clara de sair? Ahora vamos. Vedes unha figura atractiva. É un home de mediana idade, sobre uns 40 anos, pero moi ben levados, unha barba de 3 días rubia, mesto pelo, peinado un pouco ao estilo Cayetano, quizá, así hacia atrás, pero de forma moi casual e ao mesmo tempo moi cuidada. Un tío carismático, leva unhas roupas que destacarían pola súa calidade neste nivel no que estades. E agora que vedes, pois entendedes por que lle resulta tan fácil camuflarse cos nobles ou incluso ser un noble, non? Ten unha linguaxe non verbal moi refinada. E mentras agarda a ver se vos sodes capaces de salir dese foso, séntase á mesa, pon os pés sobre unha banqueta e sírvese un copazo. Eu séntome con el. Fago acenos de que ese copazo que comparta. Digo, bueno. Todas. Si queres servirte un copazo, eres libre, pero él non fai ningún gesto de aprobación nin de desaprobación. Se un copazo e digo, joder, as cousas importantes é que hai que falas bebendo. Sirves un Así copazo me gusta. e el non desaproba. Está o seu copazo esperando. Os que estades abaixo
Estades en ese foso, vedes hacia arriba esas rejas que desde que vos fixeron burla e notades tamén que estades pisando restos humanos. De acordo. Miro cara a Bernie con moita desaprobación. Como non... Sí, é todo culpa mía, verdade. Vai sacar... espérate. O Chris vai sair cun Misty Step vai nos deixar atrás. No. Vai preguntar se alguén ten unha corda. Sí, hostia, eu levo na mochila unha corda, sí. De Todo acordo. este descorda como parte do equipo básico. Collo, saio con Misty Step. Aparezo no outro lado, en plan, bueno, pues vale. Estilo, si me gusta. Vale, hai un pequeno detalle que é que a verja é o suficientemente pequena para que non collan os teus amigos. Unha pregunta, a ver xa ten como bisagras e unha pechadura e tal. Sí, desde ahora que Chris está arriba, podes ver que hai unha palanca e podes abrir a verxa para que despois suban ca corda, sí. Perfecto. Palanca. Moi ben. Gasta o feitizo de Misty Step, que Sí. os recursos non son Ben- ilimitados e xa levas dos feitizos ben gastados. feito. No, sí. Ben feito. Moi ben. Eu Pero estou coño, arriba coa copa e os pés na mesa tamén. Outra vez dicindo, a ver, sacándoos desta merda. Esta é unha sala bastante refinada, unha non lujosa, pero sí refinada. Hai unhas sillas, hai unhas mesas, un mueble bar, unha alfombra que une todo o espacio de forma armónica e vedes esa figura atractiva que identificades como Tejeus sorrindo mentras se bebe un copazo de gin tonic e ri. Eu refunfuño dolorida sento nunha das cadeiras e cóstome para atrás en plan para recuperar os polvos de... E dígolle a Tegeus, perdes o teu tempo poñéndolle trampas á xente que está no teu mesmo bando. Tal vez sirvas o oscuro, pero igual non estamos no mismo bando. Oh. Dice, eu estou no bando do escuro. Se ti non estás no mesmo bando que a min, temos un problema e podo solucionarcho agora. bueno, non nos quentemos, Bernie, por Dios. Vamos a probar cousas con máis persoas, joder. non era teu Vimos- mestre, viva. É meu mestre, pero botounos unha trampa agora. Que teño No- o meu orgullo tamén. Vedes todos como unha man de mago espectral flota polo aire e dá unhas palmadiñas condescendientes na cabeza a Bernie. Ala. Ai, Viñemos a por información, Tejeus. Pero debería sentirme ofendido. Son o vosso segundo plato. Este falou coa fata. Eu que iba a falar. Sodes máis ruidosos que un elefante nunha cacharrería. Que sabes? Todo. Que pensades Estamos... Quero decir, 80% dos clientes da taberna na que estabades eran espías para unha ou outra casa. De verdade pensades que Adrián Junior se pode reunir con alguén si que non sepa media cidade? De verdade pensades que estos que deixastedes escapar solo vos querían roubar? Sabía aí un chaval que apuntaba maneiras, Non sei como o ves. Vexo Non sei, morto. Non, os mortos non. Os mortos son demasiado débiles para unirse a nós, pero un dos que escapou. Sí, pero os mortos non van por aí fachendeando de que derrotaron os enviados do escuro. Teño que limpar os vosos desaguisados. A menos estaría feo, verdad? Estaría feo. Creo que Tejeus quere dicir que encargouse dese.
Parece fatal de Tejeus. Sinceramente che digo. Iso denota unha falta de estilo e de visión estratégica total. A mí parece moi ben que enseñaras a Bernie a ligar con xente influente, pero de aí a quitarnos un potencial lacaio pareceme feo. Vedes como Tejeus se acaba o seu copazo en copa de balón, como quen bebe agua e empeza a servirse un segundo. Puto borrachoso de Tejeus, pero esto non o digo, esto e xerpo. É mental, Eh, ¿no? Tejeus, rebaixo o tono, porque amolada como estaba de caer na trampa de Tejeus, non lle falei co debido respecto que lle falo normalmente. E dígolle, precisamos a súa axuda. Alguén máis quere un copazo, aparte do voso cantautor? A min este décheme unha copa picada, Sí, por favor. Eu, esta copa, este non está ben, tráeme outro, por favor. Ten un burato, non? Si, esa ten un burato, que non sei que tipo de copas poñedes aquí, pero esta que veña ben, Cris tamén se sirve outro copazo. Gris está como... Ay, Dios mío. Bernicef, vos Iso digo eu, Cris, iso digo eu, que Sí. esta xente non sabe nin poñer copas, joder, eu, de verdade, Con todo Bernicef, respeto vos a bebedes súa copazo. seguridade. Copa tamén. Non. aquí. Vale, espera un momento. Eu, por o meu coñecemento de Tejeus, sei se é aficionado a darlle cousas ao alcohol que sirve aos invitados. Ti sabes que a fórmula que ten Tejeus de interrogar é envenenar e despois usar o antídoto como reclamo para obter a verdade. Entiendo. Xa bebeu algún dos meus compañeiros? Os teus compañeros levan uns copazos encima, xa. No, Chris Eu vou está pola pidiendo segunda todavía. copa. Pois dígolle a digo, Tejeus. Que veneno foi esta vez? Que veneno teñen este xa? ¿De qué? Tejeus levanta unha ceja divertido e sigue bebendo. Entón, quenes bebestes hasta ahora? Foro? Chris estaba a punto hasta que... Eu xa valería unha copa inteira. Sabor dixe que tiña un furado. Cef, ti bebestes? Sí. Cef tamén bebeu. Vale. Os que bebestes ganades Tiramos. os beneficios dun descanso corto Hostia, vale. e unha inspiración. Os que non bebestes, vale. ainda que bebades agora, dispersous a magia Tejeus ante a mostra de desconfianza. Pregunta, Era co descanso corto recupero recuperas as inspiracións, exacto, e o monje recupera Ok. aquí, podedes vos curar Ok. se vos fixeran daño, e ademais ganades unha inspiración cada un. Donde? Aquí, perfecto, xa está. Vale. Non aprendestes nada do moucho, beber dos apóstolos sempre Beber- bo. Beber é a solución. Sí, pero ti antes de apóstolo fuches o meu mestre. E o meu mestre non daba pócemas curativas aos descoñecidos. O teu mestre non se codeaba cos paladíns do escuro. Moito se ríe este home, os fallos do teu alumno tamén son fallos teus, de que o modestraches. Sabes ti, Eso. un maestro borracho que se avergonza da súa alumna. Anda, Foro, non acapares esa ginebra, tira pa aquí. Si, toma. Mestre, precisamos a súa axuda. Por favor, basta de xogos. Xa me avisou a outra que quería desfalar comigo. A ver, vamos, chop. Sinalo... Non, quen está máis... Bueno, sinalo a Foro. Foro, por favor, dille o que estamos a buscar. A ver, A ver, decía estamos a Cefo. buscar... Como? A ver, decía o Cefo, vale. e nunca veu. Xa, non vía nada. Sí, iso é totalmente certo. A verdade, a ver, houbo unha serie de cuestións sin ningún tipo de sentido, xente que non sabe poñer contrasinais nas cousas, bueno, en fin, un follón.
O que pasa é que nos vimos aquí nunha historia e é que, como ben enseñaches a Bernie, camelouse aí a unha rapaza da casa dos Ártabros e agora, pois, bueno, pídenos responsabilidades con este asunto. Entón queremos saber dúas cousas. Por un lado, de onde sale a falta de estilo de toda esta tropa, iso creo que é importante aquí. Eso non é importante aquí. Tranquilo, Sí, Cris. debo- Que estamos falando aquí co mestre Sí, de pero eso non é ligoteo importante. de Bernie. E despois un tema, así, pero xa de pasada, si tal, é saber, pois que nos contes un pouco si esta lenda fundacional da cidade, ese artefacto máxico, que hai de certo en todo isto, e se ten algún tipo de base, porque creemos que a nosa busca nos leva a isto, non? Entón saber se isto é O tema máis si existe, vamos. importante agora mesmo é encontrar a Lucía realmente. Pero Pe- eso tamén é importante. Pero, Si, póñote en contexto. Lucía foi a persoa que, digamos, que incentivaches a que se ligara a Bernie por algún tipo de motivo que escapa, supoño que polas risas. Pero o asunto é que ahora estamos nun follón e este rapaz, o Adrián Junior, puxose un poquinho intenso. O tema é sei que temos que ver onde está esta rapaz. pero Non sei que me estou explicando. Eu creo que sí, pero... por que os paladíns do escuro están perdendo o tempo en unha puta merda de misión como buscar a unha examante da Bernie en vez de liberar esta cidade para o oscuro como debería de estar facendo? Porque pa- necesitamos aliados. É parte do plan. Queremos asociarnos cos Ártabros. Pensas Pero, que 4 persoas como nós poderíamos derrocar o goberno da cidade? de verdade pensades que os Ártabros sobrevivirían á purga do escuro se son dos primeiros que non cumplen as leis? En ningún Precisamente momento, pero os vin a queremos. Bernie moi acaramelada co recordo de Lucía e si yo conto. Que propós ti, Eh, Tejeus? Claramente esa mente pensante do lume escuro aquí. Non osaría jamais cuestionar aos grandes paladíns do escuro. Gústame este tío. Xa, hai un motivo polo que deixei de traballar con ele. E sirvese o tercer copazo desde que chegastes. Estás bebendo como Si o agua. hai, non o coñezo. Si hai un motivo, non o coñezo. Vas a axudarnos ou non, Tejeus? A que? A buscar a unha meniña? Pa que? Matade Ben, ao Adrián Junior ou como se chame e a chorar a outro lado. non podemos ir matando a todo o mundo, aunque a veces estaría bien. Pero non podemos ir matando a todo o mundo ao azar. Non podedes, Necesitamos un non plan. sabedes ou non queredes. Necesitamos un plan. é o mellor E xeito o de plan derrocar... comeza aquí. Claro. A cidade A ver. entera debe ser purgada. Vos estades Realmente- sabendo reclamar o poder do escuro. A ver, Tejeus, aquí estamos de risas, estamos bebendo unhas copas e tal, pero non te olvides que nós somos os elexidos polo señor oscuro, pero non te columpies. Nós o que queremos é topar. Queremos topar ese Quen pensas que vos artefacto. mandou a témpano? Bueno, iso Fostedes é vos totalmente por indiferente. voluntad propia. De verdad pensas que esas notas de o lume negro invitándovos a ir a témpano foron casualidade? A ver, eu o único que sei é que nós Mm. somos paladíns do señor escuro e ti non. Foro, levo Hasta grumeándovos aí- desde que nacéstedes para este rol. Non sei, Os a mí, paladíns o sea, estades por debaixo dos apóstolos. Conoce o teu lugar antes de que son teña que bastante enfadarme. favorable e bastante fan de utilizar palabras inventadas como el grooming ese. Pero iso non quita que nós estamos cumplindo unha misión concreta e os apóstoles non pintados absolutamente nada aquí. Como moito nos tedes que dar soporte e apoio, senón estaríamos facendo esta misión e non nós. Pero o señor Escuro confía en nós para isto. Nós temos que topar o artefacto unha
para poder axudar, o sea, para poder, perdón, utilizar a toda esta tropa dos Ártabros, pero, lóxicamente, ninguén se lle escapa aquí que se os Paladíns do Oscuro teñen o artefacto de Ilve fundacional do que falan as lendas do seu poder, isto repercutirá moi positivamente tanto no Lume Escuro como nos propios plans do Señor Oscuro. Por tanto, eu creo que non estamos pedindo moito, nin estamos mexendo fora do texto cando che pedimos axuda para levar a cabo este cometido. Se non queres axudarnos, bueno, pois iremos a outra cousa. Iremos a facelo pola nosa conta e demais, despois terás que responder ti ante o Señor Oscuro en todo caso. Eu aí non me meto. Pero eu creo que se nos levamos todos ben, nos deixamos de inventar palabras e nos servimos outro copazo e falamos con calma, poderemos chegar a un acordo. Bernie dille a Chris que ben fala, hostia. Queres persuadilo ou queres intimidalo? Intimidalo. Ambas. Quero intimidalo. No, porque me vine arriba. Con ventaja, Sabes, porque somos esto capaces, foi igual. impresionante. Eso fue muy bueno. Non pode ser a peor tirada, non. Sí. Xa vos dixen que choraríamos polas tiradas de antes. Ai, sírvese o cuarto copazo. Divertido, deixándoche falar durante todo este despliegue de dicción e agilidade lingüística. Pero ademais quedome totalmente convencido así tirado para atrás no rollo, en plan, bueno, que espabilas o que? Facendo un puto ridículo, seguro. Joder, sí, sabía que facía ben meténdoche no grupo. Ai, por favor. Estades ainda moi verdes, nenos, pero sabedes que podedes desbloquear o poder do escuro máis alá do que estades facendo hasta ahora, non? A Vesta, a telepatía, é só o inicio do poder ao que podedes acceder. Agora Isto é moi burro, porque sin cenouras non acaba de funcionar, Deixade en paz a rapaza esa, se é que sigue viva. Si Entón, fixo... pa que aliaches co Bernie? Eu non lié a nadie. Bernie sempre tuvo a entreperna quente demais. Que o peor que pode pasarvos? Que vos intenten matar os Ártabros? Que máis dá se os vamos matar máis tarde ou máis cedo? Que temos que facer para conseguir desbloquear o poder do escuro? É certo que só sabemos invocar aos cabalos e ao da telepatía, Burro. cosa que non é pouca. Sí, o teu burro tamén, por. Eso é unha labor de introspección que vas a ter que levar a cabo vos en algún momento. ¿Cuál de mis dios tiene que encontrarse a sí mismo? Agora ben, tuvestes algunha visión, algunha mensaxe, algunha indirecta por parte do Noso Señor dende que estades aquí? Sí, el corazón de Irven. Que significa eso para os que non tuvemos a visión? Claro, como non sodes elixidos. Claro. Que nos temos que ir cuestionando unhas cousas que, claro. Mírale. Contámoslle, Bernie contalle o soño a Tejeus. Compartiríamos xo, pero non estar no chat, os elixidos, non hai como ver o soño. Claro. Sí, claro. A verdade é que Bernie sentiuse baixounlle o sub Tejeus. Entón, contalle o chisme do soño. Moi ben, e si o Noso Señor xa vos dixo onde tedes que ir? Que necesitades de mí? Contolle tamén a segunda parte do soño, a exclusiva miña. Supoño que terás alguén de quen buscas venganza. E parece ser un home dun par de pisos máis arriba que aquí, non moito. Pois Calvo e con gafas de media luna. Sónache. blanco e en botella, o que te está axudando o Señor Oscuro é a cumplir o teu desexo de vinganza.
Ese señor Pero vive... o nombre. É un gilipollas que non sabe aguantar a bebida. Poderíame recomendar algún veleno para facelo sufrir, verdad? De verdad, considerarías venganza matar con veneno en vez de matarlo con as túas propias mans? Matar cas miñas mans é piedade, non venganza. Encóllese de hombros. Bueno, o tío ten unha tienda de cachivaches. Creo que lle chaman joyas. Os ricos, non sei, non vai comigo. A mí todo que non sea alcohol. Hicieron outro copazo. Ten unha tienda de joyas na zona rica. E ter que pasar a ela se queredes buscar venganza, pero vaya. Non é unha prioridade de momento. Vos saberedes, me parece igual de tontería que ir buscar a Lucía esta ou Icíar ou como se chame. Era Lucía, era Lucía. Que se non me descadres o poema, Eso sí. Non, tes É que razón, é só unha parte máis que purgar, pero disfrutarei de purgala en persona. Agora, Sí, o corazón de Ilven, salvo que seades uns ignorantes, que igual sí, pero bueno, todos sabedes Iso algo que hai. Ilven está construído alrededor dunha muesca de poder, un fragmento de poder que só os elixidos poden liberar. Non vos A sona? lenda de Ilven. non coñezo nada desa historia. Non vos sona Sóname. que grupo de elegidos anda polo mundo liberando poderes? Somos nós, non? Pois non sei, dismo así ca boca pequena. Deus, non está sendo nada directo. Todos os meus respetos, mas mestre. Ai, non sei, como non estou no chat, non sei se podo ser directo. Picouse, Tejeus. Bueno, o caso. Tejeus. Compañeiro, amigo. Necesitamos subir á zona rica. O corazón creo non que está aí- na zona rica. Non. Non está. Está nas partes altas da zona plebeya, non? O corazón está... De baixo. A ver, Bernie, por favor, botas as mans á cara desesperado xa. Vamos a ver. Díxenche. Digo só o resto. Perdonade, pero é que teño unha alumna que é inepta. Díxenche que os levo grumeando desde pequenos para ser os escollidos do escuro. Ok. Díxenche que eu fun quen vos mandou a témpano onde a miña colega a desbloquear... Vedes que Bernie está como aos engranaxes da cabeza están botando fume. Ok. Mandei vos alá a onde a miña colega para que vos axudase a convertirvos nos elegidos. E o Moucho, que é raro. O Moucho. Non nos olvidemos do Moucho. Respetade ao Moucho, que somos colegas, xogamos só a póker. Sempre. Eh, Fui máis de mus. Fun eu quen fixo moito lobby dentro das filas do Lume Negro para que vos desen a vosa honra de ser os escollidos do escuro. Non confirmo nin desminto que tuven que matar a outros favoritos de outros apóstolos, pero eso non vamos a entrar en eso agora. E despois de todo isto, de verdade consideras que eu pondría a miña guarida en un sitio ao azar? Que tes moitas guaridas, Tejeus. E crees que algún está en un sitio ao azar? Non. Entón, Miro para foro en plan. Ti estás entendendo, verdad? Entón, Sí, sempre. E me boto outro copazo. Mira todo. Queres dicir que dende aquí igual podemos chegar ao corazón facilmente? e ves como mediante o uso da prestigitación
aparecen uns fogos artificiales e un dedo para arriba flotando no medio da sala. Hunde as Ni- mans, hunde a Man de cabeza nas mano. mans, Lavernia. Creo que eso quere decir que sí, Bernie. Estamos no camiño. Non ves como non era tan malo? Pouco a Maldición. pouco. Non hai lección, con Tejeus non hai lección sen humillación. Sábelo ben. Apréndese mellor. Empezo a ver a figura que cambiaches, Bernie, de Tegeus cara foro. Sonche do mismo pau. É moito mellor foro. A veces é gracioso. Como que a veces. Que ofensa! Ti sabes o chiste do home entre dúas vallas? O que? O chiste de? Do home entre dúas vallas. Frotas Non as sei. mans de Zeus, contento de poder contar o No, chiste unha vez no. máis. Vai facelo. Ti sabes o chiste do home entre dúas vallas? Por Vaya, favor, home, estuve vaya. expectante. Vaya. Lavernia bota un en plan, xa o escoitara. Demasiadas veces, no, Bernie. Vexo o teu chiste e sumo un chiste. O sea, é en plan un pique de borracho. Duelo de chistes. Sí, isto é unha ferretería de Moaña, que o Ferrol é onde son eu, e chega un tipo de do Maio e dille, tes puntas? Teño. E serras? As 9:30. Non pode ser. Tejeus atopou alguén a súa a altura do seu humor. Eu sei outro chiste. Explico o chiste, ademais, é que unha parroquia ten seseo e outra non. Aí está o rollo, sabes? Dice, Bernie dá unha palmada no seoncho e di, eu sei outro chiste. Por onde comezamos, Tejeus? Bernie, por favor, están falando os adultos. E ti sabes... Non collo este. Era bo alcohol, eh? Ti sabes que animal ten máis de 3 ollos e menos de 4? Non. O piollo. E sírvese outro copazo. Bernie xa bótase Teño que para atrás. rendirme ante a túa grandiosidade e desculpa antes me poñer así un poquinho farruco, pero as veces me dá por aí. Eu vexo que esa persona é algo Estás seguro que cuidar. adiestraches a Bernie e non a Foron? Os camiños do escuro son inescutables, Steph. Eu teño... Inescurables. Eu creo que toda esta aventura é para que nos coñezamos nós e compartamos chistes, realmente. Eu creo que ese é o último objetivo do escuro. Bernie sabe ben que eu teño moitas caras. Agora, Bernie asinte, porque xa está desesperada. falando en serio. E baratas non tes ningún, Asuka. Podemos continuar. Agora, continuade por ese corredor ata dar ca pedra. Ese é o centro da cidade. A partir de aí, entraredes en territorio inexplorado para min. Eu custodio a entrada, pero non me está permitido o acceso. De acordo. Chris se levanta e vai directo. Eu dígolle en voz baixa a fora. Non lle está permitido porque non é un elixido. Xa. Totalmente consciente. Sempre houve clases, Bernie. Eu levántome, doulle unha aperta a Tejeus digo, volverei para compartir outras copas contigo, non te preocupes. Tejeus é tan payaso que seguro que ten un destes pulsadores que lle das a man e te dá un calambrazo, sabes? Unha flor na chaqueta. Xa. No, pero o que usa é a súa man de mago para despedirse, non usa o seu corpo físico
a súa man de mago estreita a man de Foro tendida e despois saludaos así. Eu súmome á conversación deles dous e digo o mellor non lle está permitido entrar porque hai un control de alcoholemia na entrada. Sí, pois imos lindos, así. Vamos, imos para lo. Imos. Veña, vamos. Xa como Camiñades. último para cerrar esta liña Tegueus, se ti custodias a porta, a rapaza Lucía nunca chegou hasta aquí, verdad? Tal vez sí. Hase saber logo, tiramos pa diante. Sí, deste non imos sacar máis, eso está claro. Dicen que custodio, non dicen que fixese un bo traballo. Sí, como que agora está deixando pasar a 4, así que imagínate. Pero somos 4 de confianza, joder. Aquí hai unha relación estreita, eu noto, hai feeling. E a rapaza non quer unha trampa, o mellor era máis lista que a nós. Ao final, Eu dígolles alguén- telepáticamente. ao final alguén ten que alimentar o que vive aí dentro. Moi ben, imos para lo. A ver se podo salvar a esa rapaza. Que les decías telepáticamente? Dicíalles, é moi bo cazar recompensas, pero é un capullo. É verdad, non nos dimos de con. Pois a mí cae É como moi ben. Non sei por que vos é como queixades. cando levas os teus amigos a coñecer por primeira vez o teu pai, sabes? E o teu pai é o típico graciosete e tal. E caelles ben a eles, pero ti quedas como completamente humillada, pois. É o que aspiro a ser algún día. Antes de É pasar. como Foro é bardo do colexio dos dad jokes, non dos chistes de pais. Claro, eu aspiro a ser o presidente da comisión de festas de Ilven, sabes? Esa onda. O colexio das festas. Okay. Sí, o sea, barra da comisión e aí, sabes? Como escapes de todas as mozas igual que da fada de onte, non va a ser pai moito. Oh! Ninguén dixo que foron plans e fisuras. Escoitouse o zasca desde, sabes, vos ibades andando Desde o e escoitades ao mentor de Bernie gritar zasca. Escoitou no Voldam. Claro, que Voldam tamén ten telepatía. É o mítico que está no chat de grupo. E non contesta nunca, sabes? Sí, estorqueando aí todo o tempo. Pártome. Camiñades a través do corredor, deixando atrás Sí. as risas e o calor do fogar deste dicharachero Tejeus. Camiñades por un corredor estreito que non sabedes cando, pero chega un momento no que xa non é casa e é exterior, pero despois volve a ser casa. É tan estreito que incluso de ombros non entrades e a veces tedes que poñer de lado para continuar camiñando. Notades que cada vez penetrades máis hacia o centro da cidade, cada vez menos raiolas de sol penetran a través das altas edificacións. Un sentimento de agobio, incluso de claustrofobia, invade o voso ser, ata que chegades ao que parece unha rocha de color metálico oscuro tirando a negro, con ligeras aberturas polas que podería coller un humanoide. De acordo, parece ser aquí. Tenemos que continuar, non? Xa que chegamos aquí, Veña. eu confío plenamente en Tejeus, non nos mandaría nunca a ningún sitio No, complicado. non caíches na trampa. Eu confío nos soños do escuro. Os soños do escuro trouxeronnos ata acá, así que eu dou un paso adiante e trato de penetrar por esas aberturas. Entras facilmente, non hai nada que che impida, non notas nada especial, non hai un campo de forza que se desactive por ser o enviado do escuro, non? Entras. É unha cova. Forma irregular,
tens que facer un pouco de contorsionismo para entrar. E unha vez dentro caes durante o que parece medio metro, non máis, e pisas sobre rígido. Parece que estás dentro dunha construcción feita pola man de algún tipo de ser inteligente, non unha cova natural. Está completamente escura e os teus ollos humanos non ven nada. Antes de gritarlles aos demais que aquí está todo ben, saco unha dos meus fachos da mochila e coa miña esqueira intento acender lume para ver o que hai aquí. Sin problema. Pero hai unha cousa que sí que notas, que é silencio. É a primeira vez dende que eres o paladín do escuro que non tes as voces dos teus compañeiros na mente. O resto notades cando Bernie entra que perdedes a conexión telepática con ela. Pero no, turu. Seguido. Abandonou o chat. Chris vai entrar vendo que perdeu a súa conexión con Bernie. Por un momento estaba preocupado, pero logo ve que simplemente é unha pérdida de conexión temporal. Unha vez É que dentro, non hai cobertura. Claro, que sigue con vida polo menos. Veremos que pasa despois. unha vez dentro, Chris, ti recuperas a conexión telepática con Bernie, pero perdela cos compañeiros que siguen fora. Eu entro tamén. Entro e entendo que pasa un pouco mesmo, non? Sí, e entendo que Cef acabas de entrar tamén, non? Sí, non queda máis remedio. Vale, recuperades. Non sabedes, o sea, vos decidides, non? Si notades alivio por volver a ter a mente dos vosos compañeiros ou notades pena por volver a perder a vosa intimidade. Eu noto alivio. Eu alivio tamén, sí. A ver, O sea, chegados a este punto sería difícil separarme deles e de todo isto. O poder do escuro notadelo máis forte agora e a través, canalizando o poder que notades na palma da vosa man, un picor ligeramente quente que vos invita a usar o poder. Canalizando aqueles que o queirades facer, podedes ver na oscuridade. de acordo. Eu se é algo que me apremia a utilizalo, ese calor ou tal, pois deixo-me levar e fago, simplemente. O apremio que notades é eso, pícavos un pouco e notades poder na palma da man na que está a pedra de obsidiana. Eu deixo fluir. Pois, eu tamén uso o poder. Os que usades podedes ver na oscuridade. Usamos. E Deixamos. que vemos? A cova é húmeda, a cova é fría, metálica, e vos diredes se queredes adentrarvos na cova ou queredes deixar aquí a sesión. Depende do cansos que esteades. A min parece un momento un bo para deixarlo. Sí, a min tamén. Eu Non é creo que que tamén, estea sí. Non é que estea super canso, pero seguro que Sí. se comezamos Sí. acabamos. É un momento que... Sí. A ver, a cova... Acabamos ás 3 da mañán. Sí, unha oriña... Si penetramos na cova, unha oriña ainda usamos, Claro. Non, eu penso que prefiro parar aquí. Sí. Pois pausamos aquí este two shots. Entramos na cova, vamos a desentrañar os secretos de Ilven. Bueno, chicos, vou a parar a twitchada, entón. Ok.